Ola, moi boa tarde. Estamos xa todos os membros da corporación, os 17, e está a secretaria, por suposto, que ten que dar fe do pleno. Por lo tanto, vamos a dar comenzo. E agora mesmo eu teño 7:30, un pouco pasadas. Bueno, verdade, moi boa tarde a todos de novo, e os que nos estean escoitando a través do canal, pois igualmente, boa tarde para todos e todos, e vamos a comenzar o pleno do mes de abril, e ten a palabra a Paula, que é a secretaria municipal. Paula. Grazas, alcalde, boas tardes. Primeiro punto da orde do día, asunto 4869, Secretaría aprobación das actas das sesións precedentes correspondentes á sesión ordinaria do mes de marzo e a posterior extraordinaria celebrada. Sí, algo sobre a acta. Entón, se non hai nunha cuestión sobre a acta, apróbase. Queda aprobada a acta do pleno anterior. Paula. Grazas, alcalde. Punto número 2 da orde do día, asunto 4870, expediente 653 de 2021, dar conta do informe e resumo das actuacións de control por parte da intervención municipal exercicio 2020. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de abril de 2021, no que se deu conta da proposta da Alcaldía de 17 de marzo de 2021, así como do informe emitido por parte da Intervención Municipal con data 17 de marzo de 2021, informe resumo o que se refire ao artigo 37 do Real Decreto 424/2017 de 28 de abril, que regula o réxime xurídico do control interno nas entidades do sector público local para o exercicio de pollo exercicio 2020. A continuación darase lectura extractada conforme ao artigo 93 do ROF do ditame así adoptado. Pois ben, non suscitándose debate ningún ou participación ninguna, a Comisión toma coñecemento do contido do informe emitido pola Intervención Municipal o 17 de marzo de 2021, informe resumo que se refire ao artigo 37 do Real Decreto 424 e 2017 de 28 de abril, exercicio 2020 para os efectos de que sexe elevado ao pleno na vindeira sesión a realizar. Este punto, como vedes, se vai dar conta a corporación ao pleno, por lo tanto pasamos ao seguinte. Un momento, por favor. Perdona, alcalde. Sí, perdón. Perdona, pese a ser de dar cuenta, ¿puede haber turno de intervención? Bueno, nosotros desde el Grupo Popular lo solicitamos. La verdad que nos puntos de dar conta, pois non suele... Eu sei que todos os grupos están de acordo, non teño ningún inconveniente, entón abriríamos un pequeno turno de intervención. Que breve. Vale, empezaríamos entón un turno de intervención para aqueles que queiran tomar a palabra. Empezaríamos polo concelleiro de Facenda, neste caso. Sí, Xulio, abro o micro. Sí, bueno, un trámite que exixen desde o Ministerio que a interventora faga un resumen do control de intervención que se fai no Concello, e nese informe pois o que se dá conta é dos expedientes que foron intervidos, todos eles por intervención, e os que tuveron pois reparos, salvedades ou opinións favorables. Así, a modo de resumen, podo dicir que o 8% dos expedientes tuveron reparos e o 86% do gasto, non dos expedientes, sino do gasto que se interveu, pois o 86,6% pois do gasto pois tuvo opinión favorable. Vale, gracias, Xulio. Continuamos o turno de intervención. Se algún outro grupo quer intervir, se non pasamos a palabra que nos solicitou. Sí, Silvia. Sí, nada, como é un asunto para dar conta, moi brevemente, nada máis que o que xa se explicou é o resumo das actuacións que realizou a intervención municipal durante o ano
2020, que hai que remitir entendo que no primeiro trimestre do ano. Bueno, destaca tamén unha serie de recomendacións para este exercicio e seguintes, bueno, que son un pouco destacar que recomenda continuar coas subvencións de libre concorrencia en lugar das subvencións nominativas. Tamén destaca esa reducción que houbo con respecto a anos anteriores de máis de un 90% de reducción das subvencións indirectas debido a este cambio de procedemento a través das subvencións de libre concorrencia. Pouco máis. Gracias, Silvia. Se o portavoz do Partido Socialista quere intervir, pida a palabra. Sí, non. Continuamos. Sí. Sergio. Sí, gracias, alcalde. Bueno, nos queríamos comentar, lido este informe de intervención, que no relativo, bueno, a todas as actuacións de control que se fixo sobre as actuacións do tripartito do ano 2020, destacamos que en 1124, repito, ocasións, realizouse un gasto sen ter, digamos, a proposta de gasto realizada. E, ademais, estas 1124 operacións suman un importe de máis de 2 millóns de euros. É dicir, no momento de realizar o gasto non había estes cartos previstos para poder facelo. Isto nós entendemos que é unha forma de xestionar mal, ademais de unha forma fraudulenta de xestionar os recursos municipais. É unha cifra alarmante, o propio informe así o establece. Nós podemos chegar a entender imprevistos, evidentemente, máis nun ano como que pasamos de plena pandemia, pero non 1124 nun só ano, iso é unha barbaridade. Traducíndose en máis de 2 millóns de euros de 13 que ten o orzamento. Xa para ir rematando, é curioso que o tripartito en moitas ocasións escúdese en informes desfavorables para non facer as cousas, como por exemplo cando lle desestiman as alegacións dos veciños, as alegacións dos orzamentos, pero, sin embargo, non lle fan caso realmente informes importantes como este, que din que para calquer gasto ten que haber unha proposta de gasto feita. Pero isto, ao final, despois de ver reiterados contratos con xente afín o propio BNG, con xente que forma parte das propias candidaturas, entón empezamos a entender moitas cousas como, por exemplo, que a vostedes non lles interesa ter unha previsión de gasto, porque desta forma poden adxudicar e poden darlle os servizos, as obras ou os determinados facturas, en algúns casos a xente afín ao BNG, sen ter que pedir presupostos, que aproveitamos para decir tamén que ainda estamos esperando os presupostos que pedimos en xaneiro, por exemplo, a grabación da cabalgata dos Reis Magos. Aquí a forma de xestionar do tripartito é clara, é dicir, para os seus amigos lle damos os contratos, non temos previsión de gasto, que presentan a factura e a pagamos, en algúns casos. Entón, nós en eso estamos totalmente en contra, como así denunciamos. Xa para rematar, o BNG e o PSOE eran os que estaban acostumados a facer este tipo de prácticas irregulares e uso fraudulento dos cartos municipais. Avante Pollo viña a cambiar todo este tipo de prácticas e vemos como este número de operacións incrementarse ano a ano. E, por último, é increíble que no ano no que o Concello de Pollo recauda máis cartos da historia, máis de 13.800.000 euros, máis de 13.800.000 euros recaudados en 2020, no IBI 3.300.000, plusvalías 400.000, multas 180.000, 60.000 euros máis das previstas, 1.800.000 euros máis dos previstos ingresados debido ao afán recaudatorio que está tendo o tripartito, e, curiosamente, o ano que menos previsións de gastos tramita o propio goberno. Entón, isto cheira mal, perdón a expresión, pero cheira moi mal, e agora entendemos moitas destas prácticas irregulares que se fan dando, pois, neste caso, contratos, incluso sin ser contratos menores, sin licitarse a xente afín, neste caso afín, o Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas. Gracias, rematado este turno, pois creo que queda todo claro. Non obstante, se hai a posibilidad, xa que se abriu o turno de intervencións, do segundo turno de intervencións, se alguén que máis quere engadir algo, abrimos turno. Sí, quería intervir, alcalde, Sí. porque
non hai fai falla máis que ver o informe de intervención para decatarse de que, efectivamente, en 1124 expedientes hai informe desfavorable de 15.287 expedientes. De 15.287 expedientes. De 42 millóns de euros, 42.600.000 euros intervidos. É dicir, fiscalizados por intervención. Deles, 2 millóns de euros. Entonces, esas son as cifras. O que dicía eu antes, o 8% do gasto tuvo reparos e o 86,6% do gasto intervido foi cun informe favorable. Efectivamente, debería ser todo perfecto e non deberíamos ter ningún expediente deses. Pero é moi difícil saber o que vai a ocurrir e algunhas veces hai que actuar sin ter a posibilidade de ter previsión. Nadie o ano pasado, en febreiro, pensaba que iba a ocurrir o que iba a ocurrir e hubo que tomar decisións a desesperada, por decirlo de alguna maneira, sin posible previsión, sin ter partidas presupuestarias dotadas para facer determinados gastos, pero eso non significa que os que están gobernando nós teñamos que tomar decisións. Ustedes o único que pretenden é paralizar a administración. E como resultado de toda esa xestión tan nefasta, a final de ano non hubo nin siquiera unha sola factura impagada. Con todo esa que dicen ustedes de que foi nefasto. O 8%, o 8%, nada máis. Por lo tanto, non se trata dun orzamento de 13 millóns de euros, se trata de fiscalizar 46 millóns de euros, dos cales 2 millóns, efectivamente, tiñan reparos ou opinión desfavorable de intervención. Nada máis. Reparos que foron resoltos. Gracias, Xulio. Si alguén quere aclarar alguna cousa, sí, Silvia. Sí, nada, simplemente por poñer en contexto esa, bueno, claro, cando se dan esas cifras tan catastrofistas, efectivamente acaba de decir o Concelleiro de Facenda, supón o 5% do total, é dicir, eses 2 millóns son o 5% dos 42 millóns. E, bueno, a maioría son fiscalizados correctamente, hai esa pequena porcentaxe onde efectivamente pois intervención fai a súa labor e indica pois aqueles defectos que sería necesario solventar ou os repara, pero hai que poñelo no contexto da globalidade do expediente de intervención, nada máis. Gracias. Sí. Sí, Gregorio. Sí, bueno, como se ten dito, non somos partidarios de que todos os procesos saquen a licitación. De feito, desde as nosas responsabilidades e aquelas concellerías que dependen do Partido Socialista, sacamos a licitación todos os proxectos e todas as inversións que se levan a cabo. Pero é certo que hai algunha actuación que se ten que facer por urxencia, por razóns sobrevidas, por evitar gastos a maiores, porque a empresa está traballando nun contexto concreto, demais, pero en calquer caso se fan sempre con informes, inda que non hai o RC, si están, e logo hai que ver a natureza dos reparos, dos suspensivos son 40 e algo, hai que ver ese reparo. En calquer caso, somos partidarios en a situación, este ano foi unha situación moi particular polas circunstancias que todos coñecemos, pero somos partidarios de sacar a licitación incluso os contratos menores. Gracias. Sí, alguna intervención máis? Sí, Sergio. Que non é que seades partidarios, é que é obligatorio licitar por contrato menor ou, dependendo dos importes, por licitación aberta e competitiva. Pero ben, non poñades de disculpa o COVID, porque nós mesmos fomos os que deixamos que entenderíamos que houbera operacións que foran dese xeito para compra de mascarillas, compra de seles, compra de elementos, artículos, obxetos que non estaban previstos. Pero non é así, porque casualmente estas propostas de gasto, cando non se fan, son, por exemplo, para organizar concertos. Concertos que se organizan en xuño, que xa se tiñan previstos organizar en febreiro, pero non lles debe interesar licitar este tipo de operacións e sí que lles debe interesar dar este tipo de servizos a empresas
afíns a vostedes, neste caso empresas, por exemplo, de Vilanova de Arousa, que están todas relacionadas entre sí, ou de Vilagarcía de Arousa. Importes de facturas de 15.000 euros para organizar 2 concertos aquí no Parque de Ancar que se pagaron simplemente presentando unha factura e pagando un presuposto, presentando a factura e pagando esa factura. Eso é o que a interventora está fiscalizando desfavorablemente. Tamén, a cabalgata dos Reis Magos, todos sabemos que é o 6 de xaneiro, que as Navidades cuadran en decembro. Todos o sabemos, e vostedes como goberno teñen que ter previsión para que se vades neste caso, retransmitir por streaming que xa os sabíades en outubro ou en setembro, tedes que ter unha previsión de licitar neste caso un contrato menor, porque son 9.000 euros, tedes que licitar un contrato menor. Non lle podedes dar este servizo á empresa que a vos os pete. Non se pode facer dese xeito. E isto é o que nos estamos reclamando, a improvisación, pero é unha improvisación, neste caso, interesada por vos, porque a vos os interesa ter este tipo de actuacións irregulares e discrecionais. E aquí é onde nos poñemos o acento. O claro exemplo son os concertos, neste caso, do verán, pero houve máis festexos, houve actos de cultura. Casualmente, ademais, e isto tamén hai que dicilo, todas as concellerías ligadas ao bloque nacionalista galego. Son as que están neste momento facendo todo este tipo de artimañas, este tipo de irregularidades, e co beneplácito do PSOE e de Avante Pollo, que están gobernando e que lle dan o apoio necesario para que o alcalde siga sendo alcalde. Entón, ao final, queda claro que este tipo de operacións fraudulentas, irregulares, son interesadas por vostedes, porque hai servicios determinados que non vos interesa que se poidan presentar máis empresas, incluso empresas de apoio, para diseñar un cartel para unhas festas, o que facedes vos é pedirlle presupostos a empresas de Fornelos de Montes, a empresas de Santiago e a unha chica de Pontevedra, ademais relacionadas a estas empresas entre sí. E casualmente lle dan o contrato a candidata do BNG, non contrato, senón o servicio. E a candidata do BNG presenta a factura por 6.000 euros. Vaya rematando, por favor. As empresas de diseño e de impresión de pollo non teñen a oportunidade de poder facer ese servicio. Eso é o que facedes vos, as prácticas irregulares, e fraudulentas, e corruptas. Gracias, Sergio. Bueno, rematados os 2 turnos de intervención, o ponente, en este caso o presidente da Comisión de Facenda, diría 2 minutos finales para aclarar, se considera. Sí, Sergio, ¿se me oye? Sí? Sí. Sí, claro. Sí, escoitas. Vamos a ver, non puden oír a intervención de Sergio. De calquera maneira vou a dar uns datos para que se teñan e dicir que un reparo pode supor o feito de ter que mandar un traballador pola tarde a facer un par de horas extras para unha emerxencia dunha arqueta que está rota. Eso supón un reparo, e actuacións desas hai unhas cuantas. Pero, por exemplo, os reparos de fiscalización de gasto previa son favorables por 875.000 euros e desfavorables por 135.000. Os reparos favorables por recoñecemento de obrigas son favorables en 10.500.000 euros, 11 millóns de euros prácticamente, desfavorables en 158.000 euros. Son favorables as intervencións formales de pago en casi 26 millóns de euros. Son desfavorables en 158.000 euros. Non sei de que estamos falando. Entenden? É dicir, están ustedes intentando facer unha bola de algo que non existe e, efectivamente, é imposible cumprir exactamente todo o que marca a legislación porque hai urxencias e hai apuros que hai que atendelos. Ustedes non están a eso, ustedes están solo a por pedras na roda para que non avance. Pero avanza igual. Nós non vamos, por culpa de cumplir unha normativa, deixar de facer un traballo ou prestar un servicio cando, sobre todo, se urxente. Gracias, Xulio. Bueno, o punto non necesita votación, dado que dar conta, pasamos ao siguiente, Paula. Grazas, alcalde.
Punto 3 da orde do día, asunto 4871, expediente 858-2021, dar conta da información trimestral primeiro trimestre exercicio 2021. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de abril de 2021, no que se adopta o seguinte ditame. A Secretaria da Conta do Escrito da Alcaldía de data 12 de abril de 2021 que se di o seguinte: unha vez cumprida pola interventora municipal o día 12 de abril de 2021, obriga trimestral de suministro de información das entidades locais ao Ministerio de Facenda e as Administracións Públicas con relación aos datos referidos ao primeiro trimestre do exercicio 2021, en virtude das obrigas contempladas na orde do Ministerio de Economía e Administracións Públicas de 7 de novembro, pola que se modifica a previa de 2012 de 1 de outubro, eleva o seu expediente ao Pleno para dar conta da información remitida. Non formulándose debate ningunha comisión, dá por realizado o trámite para os efectos da súa elevación a consideración do Pleno. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Pasamos aos seguintes puntos. Punto número 4 da orde do día, asunto 4872, expediente 790-2021, dar conta do período medio de pago, primeiro trimestre 2021. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de abril de 2021, no que se adopta o seguinte ditame. Dase conta do expediente do informe da interventora municipal de data 1 de abril de 2021 e do decreto da Alcaldía de 5 de abril de 2021, polo que se resolveu que se procedan a remitir os datos que figuran no informe contable facilitado por o programa contable de data 1 de abril relativos ao ratio de operacións pagadas no primeiro trimestre do exercicio 2021, importe de operacións pagadas, ratio de operacións pendentes e importe de operacións pendentes tamén do primeiro trimestre do 2021 o Ministerio de Facenda e Administracións Públicas a través da plataforma habilitada ao respecto na Oficina Virtual de Entidades Locais. Período medio de pago de entidade, período medio de pago global, este ascende a 16,23 días. O ratio das operacións pagadas ascende a 11,94 días. O importe das operacións pagadas ascende a 1.178.096,28 euros. O ratio das operacións pendentes ascende a 32,45 días. O importe das operacións pendentes ascende a 311.241,80 euros. E segundo, unha vez remitidos os datos, que se leven a cabo as actuacións oportunas para dar cumprimento ou obriga de dar publicidade os datos remitidos antes do 30 de abril de 2021. A Comisión dáse por enterada do trámite realizado para os efectos da súa elevación a consideración plenaria. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. O Pleno darse por enterada. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 5 da orde do día, asunto 4873, expediente 738-2021, recoñecemento extrajudicial de créditos 1-2021. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de abril de 2021, no que se deu conta do informe de reparo emitido por parte da Intervención Municipal de data 26 de marzo de 2021 e da proposta de Alcaldía, emitíndose o ditame do que se dará a alcalde lectura extractada. Pois ben, a Comisión Informativa, en votación ordinaria, por 6 votos a favor e 5 abstencións, acordou ditaminar favorablemente o asunto e así propoñer ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, levantar o reparo interposto pola Intervención Municipal con relación á relación de facturas número 21, emitida por importe de 3.783,63 euros en virtude do artigo 217 do Real Decreto 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Facendas Locais que establece que cando o órgano que afecta o reparo non estea de acordo con este, corresponderá ao presidente da entidade local resolver a discrepancia, sendo a súa resolución executiva. Non obstante, corresponderá ao Pleno a resolución das discrepancias cando os reparos a se baseen en insuficiencia ou inadecuación de créditos ou b, se refiren a obrigas ou gastos cuya aprobación sexa da súa competencia. Segundo, prestar aprobación ao expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito de competencia plenaria número 1/2021, prestando aprobación
a factura comprensiva da relación de facturas número 21, emitida por importe de 3.783,63 euros. Terceiro, que se elaboren por parte dos servicios de intervención os documentos contables de recoñecemento das obrigas. E cuarto, que os documentos de recoñecemento de obrigas se pasen aos servicios de tesourería para que se abonen de conformidade coa normativa de aplicación e as disponibilidades da corporación. Grazas, alcalde. Grazas, Paula. Abrimos turno ao presidente da comisión. Sí, se trata do recoñecemento extrajudicial dunha factura que foi emitida por unha empresa que suministra señalización viaria para o Concello. Esta factura ten fecha de 31 de diciembre de 2020 e foi presentada no Concello o 7 de xaneiro. Por lo tanto, é unha factura que corresponde ao ano 2020, que foi presentada tarde e que, por lo tanto, leva un reparo de intervención, quero dicilo claramente porque podedes anotar unha muesca dun reparo máis. Esta factura ten un reparo de 6.000 e pico do ano pasado, como estes, hai un cento deles. Que significa que unha empresa, por os motivos que fora, presentou a factura tarde e, polo tanto, ten un reparo de intervención que temos que levantar ahora en pleno para poder pagarlle, porque o suministro foi correcto. E ese reparo, ustedes, para o ano, nos virán a dicir que hai 1.000 reparos e que, polo tanto, é unha xestión nefasta, como este. E cada vez que veña un a pleno, que virán uns cuantos, pois irei dicindo un por un cales son culpa do Concello, da xestión do Concello, e cales son culpa de outras cuestións e imponderables que todo o mundo pode entender que alguén que fixe unha factura o 31 de diciembre presenta o 7 de xaneiro. Pero eso supón un reparo gravísimo. Nada máis. Gracias, Xulio. Por certo, a factura é, me preguntaba na comisión de que era, e a señalización horizontal ou vertical que se suministra ao almacén durante un tempo, según se vai pedindo para ir facendo reposicións das que se van estropeando e das novas que se van colocando, da señalización nova, e que facturan pois a final de ano. Gracias, Xulio. Continuamos o turno de intervención. Silvia. Sí, pois un servizo que se realizou no ano pasado, pero que se factura nos últimos días do ano, polo tanto, pois corresponde facer este recoñecemento extrajudicial e aprobala. Como acaba de decir Xulio, son máis de 3.700 euros en sinais, pero se corresponde con máis de 100 sinais e casi 200 soportes e abrazadeiras, soportes para sinais. Eso é unha numeración de sinais de distinto tipo e como entra xa casi pechado o orzamento do ano pasado, pois corresponde aprobala para este ano, leva o correspondente reparo de intervención, como debe ser, e corresponde ao pleno a aprobar, por eso estamos traendo aquí. Gracias, Silvia. Gregorio. Pues está suficientemente explicado. Ben, gracias. Continuamos o turno de intervencións. Partido Popular, portavoz. Sí, é curioso, non? Que o Concello de Facenda traiga aquí un reconocemento extrajudicial de crédito dunha factura e en vez de explicar un pouco a factura, xa se olvidaba de explicar a factura, o que fai é atacar e defenderse. Tranquilo, señor Barreiro, de verdad. Esto es una factura. La práctica habitual que tienen ustedes es esta. Es decir, esta es una, pero son cientos de ellas con las que hacen lo mismo. No tiene la culpa el Partido Popular, tiene la culpa quien gobierna, que son ustedes, ¿vale? Ademais, xa remato, alcalde, non sei se queredes botarlle a culpa ás empresas, porque parece que a veces insinúan vostedes como que son elas que presentan tarde e demais. Mira, as empresas traballan neste Concello, as empresas o que teñen que facer é traballar, presentar a factura e nos días correspondientes cobralas. Vostedes están alardeando de que o ano pasado pagaron as facturas, pero sabedes con que as pagaron? As facturas do Caixón, cos remanentes de tesorería. E por culpa de ter que pagar as facturas co remanente de tesorería do ano pasado,
ahora non poden facer investimentos. E iso vai ser o que nos vai levar aos puntos seguintes. Entón, non alardeen tanto, porque as facturas que vostedes pagaron, solamente lles quedou esta por pagar, pero as pagaron co remanente de tesorería. Mentres outros concellos, os remanentes de tesorería os utilizan para facer investimentos e obras, vos tedes que pagar as facturas dos caixóns, en vez de pagar esas facturas con cartos do propio orzamento vixente, porque vostedes nunca teñen previsión nos orzamentos para pagar as facturas. E por iso nos están levando ao endeudamento que nos están levando. E nós xa votamos o noso voto en contra deste reconocimiento extrajudicial de crédito. Moi ben. Rematado o turno de intervención, tocaría o seguinte turno, se hai algo máis que engadir. Presidente da Comisión. Sí, eu non ataca nada, eu digo as cousas. Ustedes, cando eu falo, se sinten atacados, non sei, será un problema de complexo. Eu non me sinto atacado por nadie, nin ataco a nadie. O único que digo as cousas, e aquí non estou acusando a empresa, porque unha factura que se emite o 31 de diciembre, se chega ao Concello o 7 de xaneiro, casi que hai que felicitar a empresa pola dilixencia que tuvo, entende? Dicir, porque son 7 días. Non é un problema de retraso, é un problema de que a legalidade exixe de que a factura teña que entrar no Concello no mesmo ano no que se produxo o gasto. E eso que parece tan sensato e tan razonable, pois supón un reparo de intervención, porque a factura non se pode contabilizar no mesmo ano no que se produxo o gasto. E, polo tanto, aquí nos ten ocupados con esta cuestión. É así de sencillo, eso supón un reparo, pero eso é problema dunha mala xestión? En absoluto, para nada. Ese é un problema para o Concello? Para nada. O único tempo que nos leva aquí a aclararlo a ustedes que é o problema máis gordo, ter que aclararlo, entende? E a única maneira legalmente de poder pagarlle este suministro que se fixo é facendo este recoñecemento e levantando o reparo que fixe a intervención. É a única maneira. E ustedes o poderán entender ou deixalo de entender, e o poderán comprender ou deixalo de comprender, pero isto funciona así. E, polo tanto, dicir de que hai moitos reparos en todo o ano destes casos. Hai así. E non é un problema, evidentemente, de xestión. É un problema que se dá porque a normativa está feita como está feita, que non digo que sea incorrecta ni mala, e que tamén ten a posibilidade de que se resolvan estes problemas, que é traendo a pleno, levantando o reparo que fixo intervención e punto, non ten máis. Nada máis. Gracias, Xulio. Algunha intervención máis? Silvia? Sí. Perdón. Pasamos á votación. Se hai segundo turno... Sí, a ver, vámonos a aclarar, hai un segundo turno. Se os que queiran pedir, eu estou pedindo a palabra do segundo turno, que queiran intervir, non teñen máis que pedir a palabra. Sí. Tocaría ya neste caso a Silvia. Silvia non pide a palabra, Gregorio. Tampouco. O portavoz do Partido Popular. Sí, o señor Barreiro acaba de ser el mismo de explicar perfectamente. Di que é moi congruente este concelleiro de Facenda. Di que isto non é un problema. E acto seguido di que estos problemas resolvense no pleno. Mira, señor Barreiro, déjese de reír tanto de nosotros como de todos os vecinos. Isto é un problema que ten que traer aquí o pleno para poder levantar este reparo. Sí, é un problema. É un problema por unha mala xestión. Despois di que vostede non nos insulta a nós. Esta mesma mañá na Comisión de Urbanismo, teño aquí compañeiros de testigo, incluso de outros partidos políticos, vostede mesmo dixo que nós somos como sillas, que somos inútiles. Eso é o que digo vostede día a día de nós. Entón, sí que nos insulta, sí que está defensiva continuamente, incluso para explicar algo que é competencia súa, da súa xestión, e que o está xestionando mal, e que hai informes de intervención que din que está xestionando mal, incluso de forma irregular, e chegado ao caso de forma fraudulenta. Entón, isto non o di o Partido Popular de Pollo, non o di o PP, o di o propio Servicio de Intervención. Entón, un poquinho máis de humildade, e o que ten que facer vostede é facer mellor os deberes, que para iso ten o cargo que ten,
concelleiro delegado de Facenda. O alcalde delegoulle esa responsabilidade, que é das máis importantes do Concello. E vostede e o partido que representa que o BNG o que está facendo son irregularidades continuamente. Prácticas irregulares, fraudulentas e incluso corruptas, como as que antes lle comentamos. Moitas grazas. Bueno, rematado o turno de intervención, os 2 minutos de últimos serían para o ponente do punto de orden do día. Xulio. Sí, vamos a ver, eu non nos insulto, os califico, nada máis, entende? E en este caso eu creo que son un pouco cortos, porque despois da explicación que din, non acabar de entendelo, hai unha empresa que fai unha factura o 31 de diciembre, que a presenta no Concello o 7 de xaneiro. E iso supón que como entra o 7 de xaneiro non se pode contabilizar no ano 2020 que está cerrado. O feito de que unha factura do ano 2020, dun suministro do ano 2020, se teña que contabilizar no ano 2021, supón que intervención teña que facer un reparo a esa factura. E como se resolve este problema? Que para ustedes é un problemón, como para votar en contra. Eso se resolve traendo a pleno e levantando o reparo de intervención. É como a lei prevé que se resolvan estes problemas que ustedes teñen tan graves. Entonces, non sei cal é o problema. O problema é ese. A lei dice que hai que facer un reparo por parte de intervención, que o fai, que ese reparo hai que levantalo en pleno, se trae a pleno, se levanta, se paga a factura e santo remedio. E non hai problema ningún, nin corrupción, nin malas artimañas, nin nada de nada do que están dicindo ustedes. Porque si teñen eses pensamentos e creen que hai esas malas artes, non deben dicilo aquí, deben ir á Fiscalía e dicilo. Xo fixeron e lle deron coas portas nos narices. Señores, ustedes xo fixeron eso. E se non o fan é porque non poden, porque non teñen maneira de facelo. E dicen que os insultamos. Ustedes o que veñen aquí é a entorpecer, a facernos perder tempo. Ustedes non dan unha idea boa. Ustedes non dicen nada en positivo. Ustedes non dicen nada para que Poio avance. Ustedes só fan por pedras na roda para que isto non avance. E nós non lle facemos caso. Vai rematando, Xulio. Nada máis, xa rematei. Ben, gracias. Entendo que hai que someter a votación, que é un suministro que evidentemente, por moito que o Partido Popular non queira pagar, hai que pagar, dado que as señales... Bueno, o Partido Popular fai moitos anos, cando gobernaba, xa fai evidentemente moitos anos, pois pagaba casi todo o ano seguinte, non? O sea, as empresas conocían ben os pagos do Partido Popular no seu momento. Pero, bueno, non é cuestión de eso. Nós somos responsables e, polo tanto, o levantamento do reparo é recoñecido por lei, non é ir en contra da lei, e, polo tanto, hai que pagar aos suministradores que fixeron o traballo para apoio, polo tanto, están aí. Evidentemente, non somos puferos, queremos pagar. Eso teño claro. Paula, supoño que hai que votar, dado que o Partido Popular pediu votación. Entón, vamos a facer a votación. Votación nominal, alcalde. Nominal, sí, vamos chamando. Ben, gracias, alcalde. Sí. Sí, se me escucha ahora. Sí, creo que se escoita. Sí. Disculpade. Sí. Agís Gómez Gregorio. A favor. Disculpade. Barreiro Lubián Xulio. A favor. Besada Lores María Consuelo. A favor. Caldas Moreira Margarita. A favor. Cochón Castro Rocío. Contra. Díaz Iglesias Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. Contra. Fernández González Rosa. A favor. García Freijeiro Marcial. En contra.
González López, María José Mariche, vota. En contra. Martínez Blanco, Xosé Luis. A favor. Moldes Martínez Ángel. En contra. Muiños Balea Cándido. En contra. Pereira Martínez Sergio. En contra. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Torres Balea María Natividad. En contra. Y Sobral Fernández Luciano, presidente. A favor. Bien. Alcalde, o resultado da votación a Roxa reflicte 9 votos a favor e 8 en contra. Bien. Queda aprobada a factura. Pasamos ao siguiente punto. Asunto número 6 da orde do día, punto 4874, expediente 703-2021, concertación e operación de préstamo para o financiamento de investimentos. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de abril de 2021, no que se deu conta da proposta da Alcaldía de 14 de abril de 2021, así como do informe conxunto de intervención de tesourería de 14 de abril de 2021 e do informe xurídico da mesma data, e adoptándose ditame do que se dará lectura extractada. Rematado o debate en votación ordinaria por 6 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego, PSOE e Grupo Mixto Avante Pollo e 5 votos en contra do Partido Popular, dos membros presentes física e telemáticamente a comisión emite de conformidade coa proposta da Alcaldía ditame favorable propoñendo pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, prestar aprobación aos pregos de condicións reguladores de operación de crédito, así como ao inicio do expediente de contratación da entidade financiera que subministrará os fondos precisos para realizar os investimentos previstos con cargo ao mesmo. Segundo, que se invite a participar a todas as entidades financeiras que teñan sucursal aberta en Pollo, a Caixa, a Banca, Banco Bilbao Vizcaya Argentaria e Banco Santander, e se procede a publicar anuncio de licitación no perfil de contratación. Terceiro, as entidades financeiras invitadas e as demais que decidan participar na licitación poderán presentar as súas ofertas no rexistro do Concello en sobrepechado e firmados ou ben a través da plataforma de contratación polo licitador ou persoas que o representen no prazo de 15 días naturais a contar dende a data de envío da invitación ou da publicación do anuncio no perfil segundo as condicións establecidas no prego de condicións, achegando a documentación exixida na cláusula 8ª do mencionado prego. Grazas, alcalde. Ben, gracias, Paula. Vamos a abrir o turno de intervención. O ponente da proposta, concelleiro de Facenda. Sí, se trata de aprobar un pliego de condicións para formalizar un préstamo con bancos por un importe de 2.720.000 euros. Estaba previsto no orzamento un préstamo de 565.000 euros, se amplía en 2.155.000 euros ese préstamo. Non vou entrar agora no destino porque nos dous expedientes seguintes a este punto pois se vai a debatir o destino destes cartos. As condicións do préstamo é unha amortización a 17 anos con tipo de interés Euribor a 3 meses máis 80 puntos básicos. As últimas operacións que se están realizando está salindo ao tipo do 0%. E, bueno, dicir que o endebedamento que agora temos situado no 44%, pois con esta operación se vai a situar no 64%, quedando marxen aínda hasta o 75% para poder endebedarse, sin que eso supoña ter que pedir autorización para facer. Pedindo autorización
evidentemente terían que ser para cuestións moi necesarias ou moi urxentes, habría posibilidade de endebedarse hasta o 110%. Nada máis. Se hai algunha cuestión, algunha pregunta, pois intentamos resolverla. Ben, gracias, Xulio. Vamos a continuar con tu intervención. Silvia. Sí. Ben, explicou o Concello de Facenda. Este asunto consiste na concertación da operación de préstamo que acompaña o orzamento deste 2021 por un importe total de 2.720.000 euros. Esta cantidade inclúe tamén os 565.000 euros que se trataron cando foi a aprobación do orzamento, que se incluían no anexo de investimentos. Trátase de numerosas actuacións, maiormente destinadas á reposición dos servicios municipais, abastecemento, saneamento, alumeado, vías e obras. Como se dixo, sería unha operación con interese do 0% para incorporar aos investimentos que están vinculados a este exercicio. É posible chegar a esta cantidade porque se pechou o 2020 cun endebedamento do 44%. Xo explicaba Xulio tamén antes, con esta operación chegaríase hasta o 64% e ainda hai esa marxe que se fixa no 75%. Ademais, nos últimos anos vense liquidando o orzamento con remanente de tesourería elevado. O propio informe de intervención que acompaña a este punto di así, di a capacidade económica do Concello resulta suficiente para asumir o novo compromiso de pagamento que suporía formalizar esta operación. O que ven a decir é que é perfectamente asumible polas liquidacións positivas das contas anuais que están deixando uns remanentes de tesourería, é dicir, un superávit, que no 2019 foi de máis de 1.800.000 euros, perdón, 1.088.000 euros. E no ano pasado, como saiu da liquidación, de máis de 1.800.000 euros. Por lo tanto, coa suma destes dous remanentes dos últimos anos, xa se podería amortizar sobradamente o importe do préstamo. Ademais, na situación económica na que estamos, é máis necesario que nunca facer políticas públicas de investimento, non de contención. E máxime se a situación financiera do Concello nos permite destinar fondos para mellorar sustancialmente as infraestructuras, os servicios municipais ou realizar actuacións que sexan transformadoras e que o municipio necesite, a veciñanza tamén as está demandando. Poderíamos entrar en desgranar un pouco o destino concreto que se lle vai a dar ao importe, pero penso que veñen agora dous puntos onde se tratarían os investimentos concretos os que se van a destinar. Gracias, Silvia. Continuamos, Gregorio. Sí, creo que está sobradamente explicado. Tramitar un crédito precisamente para cubrir servizos que consideramos necesarios, inversións e investimentos que consideramos necesarios, actuacións que complementan convenios e acordos con outras administracións, e creemos que é estratégico e básico pedir este crédito neste momento, ademais onde as condicións son tan favorables e onde precisamente o que hai que facer economías expansivas que permitan tamén desenvolver o Concello e activar a acción económica do noso Concello, do noso municipio. Creemos que o momento de pedilo, creemos que é importante porque ademais vai a complementar outro tipo de actuacións que consideramos estratégicas para este mandato. Polo tanto, estamos plenamente a favor de solicitar este crédito e creemos que vai a ser fundamental para desenvolver moitas das actuacións que temos en marcha e que temos acordadas e conveniadas con outras administracións, o que vai a permitir mellorar notablemente determinados espazos do noso municipio que son demandados e que creemos que temos que abordar. Moitos desos espazos veñen recollidos xa no noso plan de mobilidade urbana sostible. Moitas das actuacións
xa son actuacións que están en marcha e permiten tamén compatibilizar, como decía, con outras inversións de outras administracións para facer un proxecto de municipio global e que permita desenvolver unha acción conxunta no total do municipio. Creemos que é completamente estratégico. Por lo tanto, estamos completamente a favor. Logo, nos seguintes puntos, desgranaremos cales son esas actuacións concretas, máis polo miúdo. Gracias, Gregorio, portavoz do Partido Popular. Sí. Boas tardes a todos e a todas. Primeiro, puntualizar algunhas das cousas que se dixeron aquí. Decía a compañeira da Avante Pollo, Silvia, que era unha proposta que se fixo en este caso no presuposto, é dicir que eso non é certo. A proposta que había de crédito no presuposto eran, en este caso, unha proposta de 500.000 euros, e o que veñen facendo con esta operación de crédito é enmendar a súa proposta que levaba o presuposto, que é dicir que en vez de o que era a proposta de 500 e pico mil euros, agora pasamos a unha de casi 3 millóns de euros con este crédito. Decía que presumía, en este caso, de que sempre as liquidacións do presuposto, remanentes moi bons, pero se facemos un repaso en menos de 2 anos de goberno deste 3 partidos, deste tripartito, vemos que parece que esa liquidación ou ese remanente non é tan bo como nos queren vender. Oxe, están utilizando porcentaxes, parece que sonan máis bonitos, pero a eso hai que poñerlle números. Vostedes no 2009 pediron un préstamo de 650.000 euros, no 2020 pediron un préstamo de 500.000 euros, e agora no 2021, hoxe, van a aprobar un préstamo por 2.720.000 euros. Logo, non nos queiran vender aos veciños dicindo unha mentira, dicindo que isto se podría amortizar, non, é que as liquidacións que facemos do presuposto se fulminan o mesmo día que se fan. Porque, claro, está moi ben o que din vostedes. Se non tuveramos facturas sen pagar no caixón, pois, sin ningún tipo de problema, pois isto se podría facer pois con eses remanentes, con esas liquidacións, pero é que resulta que todo eso, como xa o liquidan o mismo día que se fai esa liquidación ou se presentan eses remanentes para pagar facturas que decía antes o alcalde que non tardaban un ano en pagar. Decirlle que correxilo, porque normalmente sí que se tarda, porque moitas destas liquidacións e moitos destes remanentes son, nalgún caso, para facturas de máis de 9 e 10 meses. O resumen é fácil. Vostedes, en menos de 2 anos de goberno, pediron máis, en este caso, aproximadamente 4 millóns de euros en préstamos. Hoxe falan de porcentaxes, pero a realidade é que no último presuposto que vostedes traían falaban de 500.000 euros dese plan de investimento e realmente deses 500.000 só tiñan 50.000 euros. Eso é a realidade. Logo, non nos queiran decir que todo está ben, que todo é fabuloso, cando para o capítulo de investimentos teñen únicamente 50.000 euros. E decían daquela que iban a facer unha operación de crédito por 500.000. E agora, 2 meses despois, fan unha emenda á súa propia proposta e vamos a firmar un préstamo de casi 3 millóns de euros. Un préstamo que, por certo, por moito que vostedes se digan que se pode pagar, vostedes non van a pagar, porque esta operación de préstamo leva unha carencia de 2 anos. Quere decir que o van a pagar próximas corporacións. Con esta operación, en este caso, de crédito, pois están hipotecando a 4 corporacións e están hipotecando, en este caso, hasta o 2040 con esta operación. Logo, nós estamos de acordo en casi todas as obras que vostedes propoñen, pero que non estamos de acordo é que vostedes sempre, que cada vez que queren facer algo, o único que están facendo é hipotecando o que é o futuro desarrollo do noso concello. Nós sabemos que existen cartos, en este caso, para pagar cando toque pagar, xo temos claro, pero como ben decían vostedes, é que estamos xa moi preto de que a partir dese 75%, se nós o día de mañán, como outros moitos concellos, pois queremos facer unha actuación importante, non podríamos facer porque unha vez que excedemos dese 75%, temos que pedir autorización e só se podría facer para cousas moi urxentes ou moi concretas. Logo, nós, neste caso, creemos que vostedes, en menos de 2 anos, incrementaron con esta operación de crédito a deuda a 9 millóns de euros. Todo aquilo que o señor Montoro lle obligou a amortizar, agora mesmo vostedes o van, en este caso, a cargar.
todo aquilo que foron amortizando nestes últimos anos baixaron de 9 a 5,5 millóns de euros, pois agora dun plumazo vamos a pasar de 5,5 millóns ata 9. O que quere decir que isto vai a ser, en este caso, bastante complicado cando nun futuro pois queramos facer proxectos como fan outros concellos, como outros concellos que en este caso fan operacións de crédito pois para facer auditorios, para facer piscinas, para facer pabellóns, para facer infraestructuras importantes. Unha vez que excedemos dese 75%, todo este tipo de actuacións van a ser moi complicadas facelas. Por qué? Porque vostedes, ano tras ano, están liquidando tanto as liquidacións como remanentes de tesorería para pagar facturas que teñen os caixóns. Incluso, a maioría das veces, todas as modificacións, en este caso, que fan de crédito, tamén son para pagar facturas. Moitas gracias. Gracias, Ángel. Ben, rematado este primeiro turno de intervencións, pasamos ao seguinte, co presidente da comisión. Sí, 3 minutos no segundo turno. ¿Cantos? 3. 3 minutos, moi ben. Vamos a ver, é mentira o que estaba dicindo o señor Moldes. A liquidación do orzamento é que, ademais, é desmemoriado totalmente, porque no último pleno, hai un mes, aprobamos unha modificación de crédito financiada con remanente por 1.400.000 euros e quedaron 300 e pico mil euros sin distribuir dese remanente en previsión de futuras contingencias, en donde se fixeron propostas como a compra de maquinaria, en destinar 196, maquinaria 140.000 euros, alumbrado público 196.000 euros, vías urbanas 220.000 euros, adquisición de terrenos para centro de saúde 300.000 euros. É dicir, aquí hai unha serie de propostas que supoñan 1.464.000 euros que non foi para pagar facturas, como dice usted, de forma totalmente mentireira. Eso é falso totalmente. O remanente de tesorería non se utilizou para pagar facturas. É falso, é mentira. É usted un mentireiro e o podo demostrar con actas do pleno. Un mentireiro auténticamente. E dicen ustedes que os insultamos. Non, eu non insulto, califico. O señor Moldes é un mentiroso. Porque o señor Moldes estuvo no último pleno en donde se aprobou unha modificación de crédito financiada con remanente de tesorería que non era para pagar facturas, sino para facer investimentos futuros, que ahora dice que es para pagar facturas. Pero onde estaba usted? Que estaba de corpo presente ou non se enteraba do que falábamos aquí? Parece mentira chegar tan baixo, que é asquerosidade. Despois, en segundo lugar, dice usted que quedamos sin posibilidade de facer outras operacións. Pois non, é mentira. O Concello de Pollo ten posibilidade hasta o 75% sin pedir autorización a ningunha outra administración de endebedarse n'1.400.000 euros máis. 1.428.000 euros. E con autorización, xo dixen antes, hasta o 110% en 6 millóns de euros máis. 6 millóns de euros máis, señor Moldes. Falamos de moitas cantidades, entendes? E moi fortes. Deixamos marxe suficiente. E despois, hai que dicir que o Concello de Pollo ten capacidade de sobra, e é verdade, con 2 remanentes de tesorería que non se destinen a facer investimentos, se amortiza esta operación de crédito en 2 anos. E podo por exemplos. No ano 2010, efectivamente, o Concello de Pollo debía 9,3 millóns de euros. 4 anos despois debía 2.400.000 euros menos. E 4 anos máis, en 8 anos, se habían amortizado 4 millóns menos. Por lo tanto, o Concello de Pollo sí ten capacidade suficiente de financiamento. E os investimentos son necesarios. Moi ben. Gracias. Continuamos co turno de intervencións. Sí, nada, eu antes de nada quería puntualizar o comentario que fixo Ángel, porque, bueno, sabemos que sempre lle gusta a oposición ese xogo de confundir, pero neste caso a aclaración é bastante fácil de facer. Eu o que dixen exactamente, Ángel, era que nestes 2.700.000 iban incluídos os 565.000
dos que falábamos no pleno de xaneiro, ese anexo de investimentos por importe de 565.000 van dentro deste importe, non é un importe a maiores, foi exactamente o que dixen. Despois, bueno, por aclarar o do remanente, eu teño aquí diante un listado bastante longo por importe de máis de 1,5 millón de euros que son, aprobamos no pleno do mes pasado, o destino e as actuacións ás que se lle vai a dar o orzamento do ano pasado, non sei, a aportación para os proxectos de IDAE, compra de vehículos para os servicios municipais, as aportacións municipais para diversas subvencións, melloras de instalacións, equipamentos culturais e deportivos, melloras nos colexios, se sigo enumerando todas as actuacións, pois non me chegan os 3 minutos, así que saben perfectamente, como dixo Xulio, estaban en ese pleno, e se non teñen a acta no portal de transparencia e poden repasalo, que os cartos do superávit, do remanente do ano pasado, se destinaron a actuacións que son de moita importancia e moi necesarias executar neste ano. Despois, bueno, eu non sei se entender ou non entender que o PP estea en contra de pedir este crédito. Eu me quero supoñer que a eles lle gustaría exactamente o contrario, é dicir, que non se solicitara o crédito, que se deixara pasar esta oportunidade e que se deixe pasar a oportunidade de mellorar en grande medida o Concello, non? Igual eso sí que lles valía mellor a eles e aos seus intereses partidistas, non? Que o equipo de goberno non gobernara, que o equipo de goberno non xestionara e que non financiara proxectos que son necesarios. Desta maneira, bueno, pois eles conseguirían un municipio paralizado, un municipio donde eles puderan seguir exixindo obras, exixindo actuacións, exixindo melloras e que non se realizaran. Porque nos ten que parecer que para eso é para o que traballa a oposición que temos, para bloquear, para boicotear, para impedir que se realicen actuacións que son moi beneficiosas para todas as veciñas e para todos os veciños. Eu considero que o que non se pode e o que non é bo para o Concello é estar instalado nesa queixa constantemente reclamando novas actuacións e despois patalexar e votar en contra cando o que se trae, o que se propón é precisamente o mecanismo para financialas e para leválas a cabo. Gracias. Continuamos cos intervencións, Gregorio. Bueno, a verdade é que o Partido Popular leva 25 anos anunciando a hecatombe e o caos. Bueno, este discurso é o habitual, o de sempre. Exixe obras, pero cando se buscan as fórmulas para executalas, leválas a cabo e plantexar as propostas concretas, pois parece que efectivamente non lle gusta que se executen. Bueno, esta semana hai un exemplo moi claro, hai unha estrategia clara de confrontación, de mentir, de enganar, de medias verdades, de traslucir unha realidade paralela. Esta semana o señor Moldes tuvo a oportunidade de sacar unha noticia dicindo que o goberno local non quere facer comprar o aparcamento de Anafans tal e cual. Precisamente cando a semana pasada se foi a comisión de Facenda precisamente o compromiso da compra dese terreno, precisamente el se abstuvo, ademais, é verdadeiramente chamativo, este doble xogo de realidades paralelas, de decir unha cousa públicamente, de ter un discurso completamente falaz e falso e ao marxen da realidade do Concello. Tamén se recurre moito a estas frases ditas de facturas no caixón. Acabamos de aprobar no punto, creo que era o punto 3, o período medio de pago das facturas. O período de medio de pago, según informa a propia interventora, o cálculo do período de medio de pago do Concello de Pollo relativo ao primeiro trimestre do exercicio 2021, os criterios de cálculo anteriormente expostos ascende a 16,23 días. Ese é o período medio de pago, 16 días. Vostede dedica aí facturas no caixón, e co remanente vai destinado ás facturas, non é verdade?
Como se ten dito, o remanente iba para inversións concretas, actuacións concretas, con nomes e apelidos e proxectos concretos. Por certo, xa redactados, en marcha, en previsión de executar en breve. Por lo tanto, ese discurso é completamente falaz, e o único que fai é tensionar, generar crispación, tensionar a sociedade, pero nada constructivo. Non se propón nada, non se plantexa nada, non hai ningunha proposta por parte do Partido Popular con visos de futuro, simplemente a confrontación e a provocación absoluta. No remanente tamén, ademais de actuacións concretas, como teño dito, tamén iban previsións para proxectos que están solicitados en marcha de outras administracións tamén, como os fondos europeos, onde se facía a previsión de achegas do 20% que corresponde ao Concello e demais. Por lo tanto, ese discurso non casa ben coa realidade. Non é para pagar facturas, sino que é para pagar actuacións concretas. De que se paga directamente con fondos municipais ou que se pagan con xestión do propio Concello ante outras administracións. Vai rematando, por favor, Outras Gregorio. administracións, por certo, que non son do PP, porque co PP é difícil chegar a acordos. Gracias. O voceiro do Partido Popular, ten o seu turno. Sí, vamos a ver, a compañeira Silvia Díaz, ao Partido Popular na oposición lleva lo mesmo que llevaría usted cando non estaba no goberno, ou cando lle pedía os votos aos veciños de Pollo, que decía que iba a conter o gasto. Pois mire, vostede, desde que chegou ao goberno, en menos de 2 anos é canto máis gasto producimos no noso Concello. Concretamente, en menos de 2 anos, máis de 4 millóns de euros. O compañeiro do Partido Socialista, simplemente a mí non me gusta facer, lle faría unha recomendación. Ou que lea as notas completas de prensa, ou que simplemente non os apuntes os argumentos dos asesores. Vamos a ver, se vostede lea a nota completa, nós non lle estamos dicindo que se nega a comprar, nós o que nos estamos, en este caso, queixando é que vostedes, en vez de recurrir á deuda, vostedes ese terreo o poderían comprar perfectamente, lle poñemos un exemplo, simplemente co que recaudaron a maiores do que vostedes le pensaban, en este caso, e que tiñan presupuestado, en este caso, no presupuesto 2020, que tiñan en recaudación de multas 120.000 e finalmente pois recaudaron pois preto de, en este caso, 180.000. Logo, nós non lle estábamos criticando a compra, nin lle estábamos recomendando que compren o terreo, lle estábamos dicindo que o puideron pagar sin ir a débeda. Pero eso sucede ou ben porque só se len o titular das noticias ou simplemente os argumentarios que lle mandan os asesores. Mire, vostedes, por moito que queiran convencer a xente, o teñen difícil. Porque a ver como lle explican vostedes aos veciños que estamos fabulosamente ben, que todo está moi ben, que o PP somos catastrofistas, e vostedes ano tras ano se están endeudando. Repito, no 2019 máis de 650.000 euros, no 2020 máis de 500.000 e agora casi 3 millóns de euros. Oiga, non se rían dos veciños. Que nos insulten ao Partido Popular o señor Xulio Barreiro, xa estamos acostumados, pero por moito que nos insulte, a realidade é moito zuda. É tanto zuda que no último presuposto o que realmente mentiu foi o señor Xulio Barreiro, que dixo que tiña no capítulo de inversións 550.000 euros, que só tiña 50.000 euros e ao final que iba a pedir un préstamo de 500.000. 2 meses despois nos ven a decir, mira, me confundín, lo siento, pero en vez de pedir 500.000, teño que pedir 3 millóns de euros. Por moito que nos chaves mentireiro, o único que minte é o documento que vostede fai como concelleiro de Facenda. Eso é a realidade. Non pasa nada, Canto máis nos insulte, quere decir que o mellor estamos facendo. Nos preocuparía que unha persoa como vostede estuvera falando ben de nós. Mire, vostedes están no ano que máis recaudaron. No IBI, no ano 2020, tiñan pensado ingresar 3.140.000 euros e ingresaron 3.315.000, 175.000 euros máis. En plusvalías, tiñan pensado ingresar 225.000 e ingresaron 328.000. No IAE, tiñan pensado ingresar 116.000 e ingresaron en este caso 179.000. En multas tiñan pensado ingresar 120.000 e ingresaron 176.000. Tiñan unha previsión de ingresos de máis de 12 millóns de euros e finalmente ingresaron casi 14, máis de 1.700.000 euros. E gastaron todo isto, por moito que queiran, en pagar facturas, porque ao final non fixeron ningunha actuación e para as poucas que queren facer se teñen que pedir un crédito que vostedes non van a pagar, senón que vai a ter unha carencia de 2 anos. Esa é a realidade. Por moito que queiran decir. Gracias, Ángel.
O último turno do ponente, que serían 2 minutos. Xulio Barreiro. Sí, eu sigo insistindo que non insulto, califico. E califícase vostede mesmo cando acababa de dicir que o remanente se destinara a pagar facturas cando é mentira. E é tan mentira como que aparece nun expediente tramitado en pleno hai solo un mes. Menuda tontería, menuda estupidez. Foiselle a pinzas, señor Moldes. Eu pensei que era máis listo. Pero bueno, mire, nós nos endeudamos en 500.000 euros cada ano, pero tamén se paga cada ano 650.000 euros, Non se esquenza deso. Se piden préstamos, pero se paga máis cantidade que o que se pedía. Este ano non vai ser así, pero hasta ahora sí. En 8 anos se reduceu o 45% da débeda que había no Concello. Iso está máis que comprobado. Ese é o discurso que veñen ustedes dando desde hai 20 anos e non lles vale para nada. Pollo este ano recaudou moito, máis que nunca, e para o ano vai a recaudar máis, e non siente máis, porque é un concello que medra e que cada vez xenera máis recursos. E, polo tanto, é normal que teña máis ingresos e que teña máis gastos, ten máis veciños e ten máis servicios que dar. Entende? En este momento, as condicións son ideales. Vamos a ter un préstamo ao 0% de interés. E, se non, dentro dun mes o veremos. O endebedamento está completamente controlado, o 64%, baixo, a entender. O Concello de Pollo soportou endebedamento do 115% sin pasarlle absolutamente nada, nada. Este préstamo vai permitir expandir a economía que tan necesario é en este momento e que ustedes están pedindo, pero ustedes piden por un lado e quitan polo outro, entende? Vai permitir facer que é o máis importante, toda unha serie de infraestructuras e de servicios que son necesarios e que ustedes tamén están de acordo con nós en que son necesarios. E vai permitir suscribir convenios con outras administracións e obter subvencións que de outra maneira non sería posible. E que estes 2 millóns de euros se van a transformar en 5. Nada máis. Gracias. Pasamos á votación. Nominal. Nominal, sí. Agis Gómez Gregorio. A favor. Barreiro Lubián Xulio. A favor. Pesada Lores María Consuelo. A favor. Caldas Moreira Margarita. A favor. Cochón Castro Rocío. Rocío, abro o micro, que está pechado, Rocío. Ahora. Non se oi, non se lle escoitaba. No. Ahora. A ver, ahora sí. Por favor, Rocío, de nuevo. Nada, non se escoita. Escoítase. Agora sí. Agora, en Sí. contra. En contra. Grazas. Díaz Iglesias e Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. En contra. Fernández González Rosa. A favor. García Freijeiro Marcial. Contra. González López María José Mariche. En contra. Martínez Blanco Xosé Luis. A favor. Moldes Martínez Ángel. En contra. Muñoz Balea Cándido. En contra. Pereira Martínez Sergio. En contra. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Torres Balea María Natividad. En contra. E Sobral Fernández Luciano, presidente. A favor. Presidente, a votación reflicte 9 votos a favor. Grazas, e 8 alcalde. en contra. E 8 en contra. Queda aprobada a proposta. Pasamos ao seguinte punto.
Punto número 7 da orde do día. Asunto 4875, expediente 794-2021, modificación de crédito 15-2021, crédito extraordinario financiado con préstamo. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de abril de 2021, no que se deu conta da documentación que consta no expediente e da proposta da Alcaldía de data 14 de abril de 2021. A continuación darase lectura extractada ao ditame no que se indica: non suscitándose debate ningún, a comisión en votación ordinaria por 6 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego, 2 do PSOE, 1 do Grupo Mixto Avante Pollo e 5 votos en contra do Partido Popular, 2 membros presentes física e telemáticamente, ditaminou favorablemente o asunto, propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, prestar aprobación á modificación orzamentaria número 15 de 2021 mediante crédito extraordinario nos conceptos e contías que figuran na memoria da Alcaldía por un importe total de 1.240.000 euros. Segundo, que se someta ao trámite de información pública a aprobación do expediente de modificación orzamentaria tal como se establece na legislación aplicable. Alcalde, neste caso, a aprobación definitiva da presente modificación de crédito estará supeditada a efectiva tamén formalización previa da operación de crédito a que está vinculada. Grazas, alcalde. Gracias. Paula. Alcalde, perdón, solo un apunte que me pareceu escoitar que decía a secretaria que habíamos votado en contra, si mal non recordo, foi unha abstención na comisión. Ángel, en este momento, en el dictamen que tengo aquí conmigo, recoge esa información, no obstante, de acuerdo con lo que acabas de manifestar, así se contrastará y bueno, pues así se recogerá y se dará traslado, tras ese traslado, contraste de información, perdón. Gracias. Abrimos turno de intervencións. Iniciamos o turno por o presidente da comisión. Sí, bueno, se trata dunha modificación de crédito mediante crédito extraordinario por un importe de 1.240.000 euros que se financia co préstamo, con parte do préstamo que acabamos de aprobar no punto anterior. O préstamo que tanto debate nos dou anteriormente vai a valer pois para a adquisición dos terrenos do Centro de Saúde de Anafans, que o Partido Popular tanto reivindica e que se podría conseguir apagando o alumbrado público un mes 70.000 euros, pero non parece lógico, non parece sensato. Para a reposición de servicios na PO 308 200.000 euros, adquisición de maquinaria, unha carroceta e unha máquina elevadora de 280.000 euros, dotación de césped artificial ao campo da Raiboa, campo de fútbol da Raiboa, de 200.000 euros, a cubrición das pistas de Monte Baldío, 290.000 euros, e a creación dun parque infantil, 200.000 euros. Estos son investimentos, infraestructuras que creemos que son importantes para dar un mellor servicio e de maior calidad aos veciños e que, polo tanto, pois consideramos que tendo oportunidade de formalizar este préstamo, porque o ano pasado non teríamos a oportunidade, e igual para o ano non hai esa oportunidade, pois é polo que decidimos formalizar o préstamo anteriormente que aprobamos e, digamos, facer estes investimentos que acabo de ler. Pouco máis. Moi ben, gracias, Xulio. Continuamos co turno de intervención. Silvia. Sí. Despois da aprobación da concertación do préstamo e como anticipábamos xa no asunto anterior, estes dous que veñen agora, un a través de unha modificación de crédito para dotar de crédito extraordinario e o punto seguinte que falaremos a través do suplemento de crédito, pois é a aprobación desa relación de investimentos que van a ser o destino dese importe total do crédito. Acaba de comentalo Xulio,
son pois, esa adquisición de terreos para aumentar as prazas de estacionamento nas zonas onde máis demanda hai de aparcamento. Van 200.000 euros para unha creación dunha gran zona lúdica infantil, moi necesaria nun municipio que, como é Pollo, non? Donde cada ano medra a poboación de menoridade, e ademais nun momento onde hai moitísima demanda de espazos abertos. Tamén se inclúen outras actuacións que veñen a dar resposta a necesidades que levan pendentes ou levan enriba da mesa durante moitos anos, moitas delas porque dependen ou son de competencia de outras administracións, como a administración autonómica, como pode ser a tan solicitada mellora do entorno da Barca, e para iso que se reservan eses 300.000 euros destinados a negociar un convenio coa Xunta de Galicia para humanizar a Barca, Porteliña e Andurique, de maneira que sirva para apular, para que a Xunta comprenda e asuma a necesidade que hai de mellorar dunha vez a seguridade viaria e o entorno peonil, as beirarrúas, os accesos e as zonas verdes dunha zona que é a entrada ao noso municipio e que é imprescindible acometer dunha vez e que ademais é moi demandada pola veciñanza. Inclúese tamén na proposta financiar diversos actuacións en diversos espazos públicos municipais, tanto deportivos como socioculturais nas distintas parroquias, tanto para mellorar o seu estado como para mellorar a accesibilidade, non? Dende o Casal de Ferreirós ou a Biblioteca de Campelo ou a Escola do Campo de Combarro. Tamén se incluyen melloras no Centro Cultural Xaime Illa e no Museo de Colón, nestes dous equipamentos culturais. Falando de Raxó, faise unha aposta decidida por incrementar os equipamentos e os espazos públicos desta parroquia, e se destinan casi 290.000 euros para facer realidade a histórica demanda de cubrir as pistas de Monte Baldío e poder dotar a Raxó dunha zona deportiva en condicións tanto para as persoas usuarias como tamén que sirva para mellorar a dotación de zonas das que pode dispoñer ou pode utilizar o alumnado do colexio público de Espedregada. Hai unha parte importante tamén que vai para mellorar a prestación e a actualización dos servicios municipais, para maquinaria e para equipamentos das brigadas, que seguramente vai a supoñer un aforro posterior. Moitas delas son actuacións que se viñan dilatando e que o momento é agora, é o momento de poder executalas e de poder darlle por fin solución. Decía o Xulio antes, non? Parece o momento oportuno, o Partido Popular sabe perfectamente que é o momento oportuno de facelo. Non sei, vexo que hoxe están especialmente tensos ou molestos, non sei que o que lles molesta especialmente, igual preferirían, como dixen antes, que se deixara pasar e que se desperdiciara esa oportunidade solo para poder seguir tendo a excusa de seguir queixándose e de seguir protestando e reclamando constantemente actuacións e obras, pero desexando que non se realicen. Como decía, a oportunidade son moitas actuacións e moitas das parroquias as que se lle vai a poder poñer solución. Gracias, Silvia. Continuamos co turno de intervención, señor Gregorio. Pois sí, como se ten dito, inversións necesarias e inversións que son estratégicas para o noso Concello, consideramos fundamentais. A adquisición do terreno do Centro de Saúde. Por certo, decía vostede antes que, en primeiro lugar, que os asesores non fan argumentarios. O que non pode vostede cambiar o discurso cada vez que se lle... Porque no discurso ten que haber certa ética, senón carece de sentido debatir, é dicir, non ten ningún sentido. Se anulamos a ética no discurso, non ten ningún fundamento debatir porque todo vale.
el PP de Polla acusa al gobierno local de no querer ampliar el aparcamiento de Anafals. El portavoz del Partido Popular, Ángel Moldes, denuncia que el gobierno local no hizo nada para ampliar el aparcamiento del centro de salud, a pesar de conocer la predisposición del propietario de una parcela colindante a negociar su venta. Evidentemente negociamos con eles e cando tuvemos a oportunidade de ter fondos... Siga, señor Gregorio, siga. Perdón, non interrompa. Un respeto. Entón, vostede non fai referencia a que a semana pasada foi a comisión, porque vostedes non teñen ética. Vostedes fan unha oposición que, bueno, xa é coñecida entre os seus compañeros, é coñecida na provincia, por unha oposición oscura, enredante, unha oposición que non é equiparable á oposición de outros sitios donde goberna o Partido Popular ou donde o Partido Popular está na oposición. Pero vostedes sabrán por que a fan. Bueno, eu recomendo que sigan o exemplo dos concellos colindantes, como o señor Telmo ou María Ramallo, que están gobernando precisamente por non facer o que facían vostedes, non? De bloquear e condicionar o desenvolvemento do Concello de Pollo, frenando proxectos interesantes e fundamentais para o noso Concello. Unha das cousas que estamos facendo é precisamente cubrir as necesidades que non cubre o Partido Popular, como é o tema da depuradora, como é o tema de Campelo, que vostede participaba no bloqueo de forma efectiva. Por lo tanto, estamos pedindo un crédito para desenvolver actuacións fundamentais e necesarias. Se teñen dito, pistas deportivas, compra de terrenos, melloras dunha zona infantil, un concello moi xoven, dos máis xóvenes de Galicia, é necesario ter unha zona infantil ben equipada para todas as idades, en condicións, maquinaria e, sobre todo, Andurique, Porteliña e Abarca. O que lle invito é que nunha actuación que é competencia da Xunta de Galicia, onde estamos dispostos a facer unha importante aportación económica, que este do lado do Concello, que non lle sirva de coartada para que a Xunta non faga nada como fixo hasta agora. O interesante é que o Partido Popular se alinee cos intereses de Pollo e non lle dé argumentos á Xunta para non exercitar as súas competencias no noso municipio. Fundamental, como fixo no tema da depuradora que tuvo que ver o Goberno de España a resolver o problema que vostedes foron incapaces de resolver en 40 anos, ou como o tema de Campelo, que tuveron bloqueado desde os romanos, gobernando vostedes sempre na Diputación, e vostedes servíndolle de coartada ao señor Luzán para que non o fixeran. Por certo, non me imagino a oposición actual reuniéndose coa presidenta da Diputación, dándolle coartada, cuartelillo a un líder da oposición. A Diputación actual respeta aos alcaldes, respeta aos concellos e non fai o que se facía con vostede, de que o presidente se reunía con vostede para bloquear un proxecto insólito, pero tuvo que vir unha nova diputación para refacer o que vostedes non fan. Depuradora, Campelo, e podían mencionarlle moitas outras cousas, como o polígono de Fergamoreira, como todas as actuacións que teñen bloqueadas sistemáticamente coa seu pretexto. Porto de Raxó, vale? O Porto de Raxó tamén temos unha cuantía reservada porque esperamos que este ano de unha vez por todas se execute como se comprometeron no Parlamento e espero que unha vez máis non lle sirva a vostede de coartada para que non se faga e lle dé argumentos peregrinos como aquelo de que como non estaba a ubicación da depuradora non podían facer o proxecto. Argumento peregrino que lle facilitou vostede, por suposto, porque non se le alinea cos intereses de Pollo, se alinea cos intereses partidistas. Lle pido que no caso de Porteliña, Andurique e Abarca se alinee dunha vez por todas por os intereses de Pollo, que mellor lle irá. Gracias, Gregorio. Continuamos o turno de intervención. Sí, vamos a ver, primeiro empezamos por Silvia. Decía que estábamos nerviosos, non moi tranquilos, Silvia. Igual quen está un pouco nerviosa, en este caso tes que ser ti, porque tes que decir e facer todo o contrario que aquelo que prometeches cando estabas en campaña. Pero bueno, non sería a primeira vez que o que dixeches en campaña ten o recorrido que ten e vale po que vale. Nos estamos a favor de o 90% das obras que aquí se propoñen. O que non estamos a favor é da forma que buscades para financialas. E ti tampouco estabas cando estabas na oposición, que decías que ibas a vir a un goberno a controlar ese tipo de deuda. E o que se fixo desde a túa chegada foi incrementarse. Para nós, todas estas actuacións que pretende justificar hoxe o tripartito con este préstamo xa podían estar feitas e pagadas se tuverades unha boa xestión económica. Resulta curioso que na intervención do señor Gregorio Agís fala de todo menos das obras. Fala da depuradora como que se está resolto, un pouquiño de respeto ao sector do mar, ao sector do turismo e aos veciños de Pollo. Por desgracia, está igual
igual, vertendo igual a ría que fai 25 anos, que fai 30, que fai 40. Igual. Oxalá que se corrixa. Non vendemos. Non me interrumpa, señor Gregorio, que son 3 contra min, si sendo 3 contra min me ten que interrumpir, xa sabe porque somos unha oposición boa. E xa sabe porque temos casi un 44 de porcentaje de voto no noso concello. Que son 3 contra min, deixeme o meu turno, polo menos. Mire, vostedes, por moito que queiran vir aquí a vender, vostedes firman este préstamo porque teñen medo a perder o goberno nas próximas eleccións. E o piden porque faltan 2 anos. Logo, teñen que endeudarse agora para poder ir facendo as cousas antes de que cheguen as eleccións. E o que veña atrás, non sabemos se somos nós ou poden ser outros, que arreen. Por eso piden unha carencia de 2 anos. Mire, vostede leva no goberno xa uns cuantos anos. Por moito que queira culpar a oposición, o único culpable de que se fagan cousas ou non é o goberno. Porque senón, todas as que se fan tamén van a ser gracias á oposición. Vostede di que o Partido Popular non se alinea, en este caso, co equipo de goberno. Mira, eu lle fago unha recomendación. Vostede que visita toda a provincia, pois vostede mire en cantos concellos o partido que está na oposición vota a favor co equipo de goberno. En cantos. Lle podo poñer, por exemplo, o exemplo do reglamento para que este pleno. O único concello en toda a provincia que foi unánime, votado polo Partido Popular. Faga vostede un repaso de cantos acordos presentaron vostedes como goberno e votou o Partido Popular a favor. O 94%. Porque non somos unha oposición responsable, constructiva, pero fiscalizadora. Tamén lle fago unha recomendación. O mellor vostedes o que lle ten que recomendar a moitos concellos é que aprendan a oposición que se fai en Poio. Que, por desgracia, somos un partido que estamos na oposición e temos unha diferencia de votos, por exemplo, de vostede, de máis de 2.000 votos. Pero, bueno, é a democracia, a respetamos. Pero creo que vostede non está no camiño de darnos consellos ao Partido Popular, porque vostede ten 3 concelleiros e nós, en este caso, temos 8. Estamos na oposición? Pois sí, porque respetamos a democracia. Pero mire, lle volvo a repetir o que lle dixen antes. O Partido Popular está a favor de que se fagan estas actuacións. Non de apagar as luces, como dicía o señor Xulio Barreiro, pero ao mellor, co incremento das multas, xa compraban o terreo da Anafans. No 2020 e no 2021, por desgracia, non vai haber festas. Xa teñen 1 millón de euros, ou parte deles porque outros xa os gastaron para pagar facturas, pois xa tiñan, por exemplo, 400.000 euros deste ano, pois para facer tanto a cuberta de Raxó como ese parque que nós tamén solicitamos. Logo, hai outra forma de gobernar. Está todo inventado. Poñía vostede o exemplo de outros gobernos. Faga vostede como outros gobernos. Nos poñía o exemplo de Sanxenxo. Creo que hoxe sale unha noticia falando do presuposto. Van a chegar preto a débeda cero, mentras vostedes van a chegar a 9 millóns de euros. A diferencia que teñen piscinas, auditorio, equipos de emerxencia, etc. E nos notemos. Se vostedes trouxeran un préstamo para facer un pabillón, para facer un auditorio, o entenderíamos. Pero este tipo de cousas, por exemplo, para comprar unha carroceta, pois xa teñen o plan concellos que o podrían facer sin ningún problema. Pero vostedes non. Vostedes, como gastan todo en modificación de créditos e gastan todo, en este caso, en pagar facturas, porque teñen unha mala planificación, pois, e non siguen as recomendacións de intervención, pois por eso teñen que gastar todas esas liquidacións e todos eses remanentes. Para o Partido Popular, as obras, sí. A forma de financialas, non. Porque pon en moito peligro o futuro do noso concello, non o futuro económico, senón o futuro desarrollo do noso concello. Porque a partir do 75% non se pode pedir préstamos para calquer cousa, e o sabe o señor Xulio Barreiro, senón que tes que justificar moi ben cal é a necesidade no que vas a gastar. Por exemplo, se nun futuro rematando, pedir por favor, un préstamo para facer un pabellón, pois non podríamos facelo se superamos ese 1.600.000, excederíamos dese 75% porque xa non sería unha gracias, Ángel. justificada. Vai rematando. Gracias, Ángel. Rematado este primeiro turno de intervención, vamos ao segundo. Xulio. Sí, bueno, é paradóxico que este de acordo co 90% das obras que se propoñen, é dicir, coincidimos bastante, pero sempre teño unha pega. Se non fora polo rabo, empreñaba a burra, claro. Pero hai que por algunha disculpa para non votar a favor. Entonces, falan de que se fixera unha boa xestión económica, pois que se podrían levar a cabo estes.
A mí me gustaría que concretara, efectivamente, porque non se fan festas, pero se fan actividades culturales e moitas. E se sustituyen, é dicir, unhas actividades por outras. E o incremento das multas este ano dá para pagar os terrenos, pero non dá, por exemplo, para comprar os terrenos para o centro de saúde. Entonces, é o que digo eu, é dicir, podemos comprar os terrenos, pero non dá para comprar os terrenos. Do outro lado, é dicir, non daría para meter o césped artificial ou cubrir as pistas de raxó. É dicir, para todo eso non hai. Entonces, ustedes sempre dicen que hai que quere máis investimentos, menos impostos, e, polo tanto, a única variable que queda aí posible é o endebedamento. E non é un endebedamento a lo loco, é un endebedamento controlado que está perfectamente estudiado e que se pode pagar. Lo vemos facendo así desde hai moitísimos anos. Por que pedimos agora o préstamo? Non é porque queden 2 anos para as eleccións, nin porque queden 3, nin menos 1. É porque en estes momentos é unha oportunidade, creo que única, hasta agora, desde que estuvo o señor Montoro como ministro de Facenda, pois había unhas normas fiscales que impedían pedir máis préstamos que aqueles que se amortizaran. Isto, precisamente, este ano levantouse. Son normas que veñen establecidas desde Europa e que, polo tanto, igual este ano se pode facer, pero por ano non se pode facer igual. Porque as normas se levantaron, pero non se derogaron. E en calcar momento se volven a aplicar. E se o fixeron así, é precisamente para que se poidan facer este tipo de operacións. Non é para quedar ben sobre o papel, pero ustedes, bueno, sempre están con esas historias, esas confabulacións, sacando temas que pouco teñen que ver coa realidade e con dar mellores servicios aos veciños. O ano pasado falaban de que o Concello de Pollo estaba nunha situación tal que era posible que se fusionara, que nos obligaran a fusionar con outros concellos. Vaya rematando. Fixeron ustedes. E é mentira. Este ano estamos, parece ser que moito mellor que o ano pasado. Eu non diría moito mellor, pero igual. Vaya rematando, pero non por nos favor. fusiona. Rematei. Gracias, Xulio. Bueno, este primeiro turno de intervención está rematado, entraríamos no segundo. O segundo turno son 3 minutos e así que abrimos ese segundo turno, empezando por Silvia. Sí, bueno, brevemente, terminaba o Concelleiro de Facenda explicando cal era a oportunidade precisamente de poder solicitar o importe deste crédito neste ano pola suspensión das leis fiscais de estabilidade orzamentaria e tamén, como decíamos ao principio, pola situación financiera concreta do Concello neste momento que permite e que ten solvencia para poder solicitar esta cantidade. Eu creo recordar que no punto anterior, na concertación do préstamo, o propio voceiro do PP dixo bastante claro, dixo que sabían perfectamente que cando chegara o momento de pagar iba a haber cartos para pagar. Eu escoitelle perfectamente decir eso, é dicir, o Partido Popular é perfectamente consciente e sabe que o Concello é solvente como para acometer en este momento, cando tan necesarias son actuacións e investimentos e non, como decíamos antes, contención, sabe perfectamente que o momento é agora. Son proxectos, ademais, que son necesarios, son obras e investimentos que van a mellorar a prestación dos servicios municipais, que van a modernizar o municipio e que, ademais, vai poñer solución a moitas eivas e a moitas necesidades que levaban moitos anos e que, ademais, se viñan demandando pola veciñanza. Pouco máis que engadir. Ainda nos ven despois outro punto siguiente onde vai o seguinte lote de actuacións que se van a acometer e continuamos despois explicándoas. Gracias. Gregorio. Si antes se facía referencia a que hai unhas previsións de ingresos a baixa, é dicir, que se ingresa máis do que se prevé.
Eso é precisamente o que garantiza a estabilidade económica do goberno, é dicir, hai unha previsión de ingresos a baixa precisamente para non facer orzamentos hinchados, orzamentos non realizables, sino todo o contrario. Eso é unha garantía de boa xestión precisamente, e o que nos permite é ter remanente para destinar precisamente a actuacións concretas. Eso non é un problema, ao contrario, é unha boa estrategia económica para o Concello. O que sería grave sería o contrario, é dicir, que recaudáramos menos do que establecemos no orzamento, o que generaría unha débeda. Con respecto a... Di vostede pagar o préstamo. Temos unha iniciativa no Concello moi interesante, consistente nun proxecto de eficiencia enerxética de 1 millón de euros que tramitamos ante fondos europeos. Simplemente co aforro que vai a representar esa inversión xa se paga o crédito, así de sinxelo. Eso que para vostede tan grave, fíjese que é fácil. Simplemente con o aforro que vai a supoñer esta inversión en canto a mellora de eficiencia enerxética, se paga o préstamo. Logo facía vostede referencia a depuradora. A depuradora, evidentemente, se vai a facer. É un compromiso de que se vai a facer. Está todo en marcha para facerse. En breve terá noticias. O que é lamentable é que a Xunta de Galicia non a fixera. Iso que é vergonzoso e lamentable. O que é lamentable é que o Partido Popular estuvera mareando con ese tema durante moitos anos e vostede, alineado cos seus intereses, impoñendo unha ubicación examieira absurda e contra a propia normativa e contra o propio plan director de saneamento da ría aprobado pola propia Xunta de Galicia, e vostede alineado en contra dos intereses de Pollo. Iso que é vergonzoso. Pero agora sí se vai a facer, porque agora hai un goberno serio que quere buscar unha solución e que atopa unha solución a un problema. Vostedes non estaban buscando unha solución a un problema, estaban mareando a perdiz. Di que vostedes nos alinean co goberno. Nos non lle pedimos que se alinee co goberno, lle pedimos que se alinee cos intereses dos veciños. Non se ten que alinear con nós, se ten que alinear cos intereses dos veciños. E lle pedimos que nesta proposta concreta de esta obra tan importante en canto a seguridade do tráfico, en canto a mellora de accesibilidade, de circulación peonil e demais en Porteliña, Andurique e a Barca, vostede este do lado dos veciños e defenda o interés xeral dos veciños de Pollo, non do goberno, dos veciños de Pollo, e se fagan actuacións análogas ás que se fan noutros sitios, cos mesmas condicións económicas que se lle exixen a outros concellos. E espero que vostede este do lado, pero non votando, votar non vale para nada. O que non pode estar facendo unha cousa rematando, por favor, que se inventan vostedes nas redes sociales para desinformar os veciños, con esos portales que gestiona... Gracias, Gregorio. ...compañeiros, e outra cousa aquí votando para quedar ben. Gracias. Continuamos cos intervencións. Sí, a mí parece sorprendente que se fagan afirmacións como as que se dixo o señor Gregorio, porque eu creo que ao final hasta se lle falta o respeto aos veciños. Nos, isto, co que aforramos en enerxía, xa se paga. Pois non pidan o préstamo. A ver, se xa se paga, non pidan o préstamo. A ver, cos cartos que aforren, págueno. Pero que pasa? Que non é verdad. Porque logo non ten sentido. Logo, é que non tendría sentido. Non, que nos con isto co que aforramos o pagamos. Non. Porque non ten sentido. Logo, para que piden o préstamo? Páganos xa directamente. Pero volvo a decir, vostedes piden isto non porque é certo que piden este préstamo agora porque lle permite a lei, sí. Pero eso é porque lle permite, pero pídeno porque están próximos ás eleccións. E ao final, vostedes saben que pasa en todos os lados que o que non se faga no terceiro ano de legislatura non se fai. E a vostedes, por moito que insulten ao Partido Popular, por moito que critiquen, o seu resumo destes 2 casi primeiros anos son 2 cousas: subir impostos e endedar o Concello. Todo aquilo que lle obligou Montoro, porque o fixeron porque lle obligou Montoro, porque senón seguirían pedindo cartos. Todo aquilo que lle obligou Montoro a reducir a deuda de 9 a 5, hoxe, en estes 2 anos, o cargan, porque pediron no 2019 650.000, no 2020 500.000 e agora casi 3 millóns de euros. Xa estamos en 9, xa estamos igual que estábamos fai uns anos. Logo, que nos veñen a decir? E vostedes fano por eso, porque teñen medo a perder o goberno. E logo din, mire, si nos toca a nós,
pois xa miraremos como pagamos. E se non nos toca, o que veña, que se safe. Esa é a realidade. Non veñen a contar mentiras. Logo, vostedes, o único que fixeron nestes 2 primeiros anos de legislatura deste tripartito no noso Concello foron 2 cousas. Subir impostos e incrementar a deuda. Eso é o resumo destes 2 primeiros anos. Critiquen o Partido Popular, insúltenos, o que queiran, pero vostedes son o goberno. E ao final, o único que fixeron nestes 2 primeiros anos foi eso, incrementar deuda e subir impostos. E agora, desesperada, porque cada un dos 3 partidos que forma o goberno ten os seus compromisos, están intentando meter cada un o seu proxecto a calzador. E lle repito, nós, os proxectos, sí que estamos de acordo, sí que nos alineamos co Concello, pero a forma de financialos, non, porque vostedes, ano tras ano, só saben recurrir a deuda. Era vostede quen recurría a outros concellos, non era o Partido Popular, pois copio que fan outros concellos. Non todos os concellos recurren a deuda para facer investimentos. E non todos os concellos teñen que utilizar as liquidacións ou remanentes para pagar cousas, para pagar facturas, sino que fan obras con elas. Pero vostedes, como sempre traen do ano anterior, e nos últimos anos así lle sucedeu, que tiñan que ir pagando o millón que deixaban atrás de facturas, chegamos a este momento. En este momento, eso, que estamos en 9 millóns de euros de débeda. O Concello da provincia que máis deuda ten cos bancos. E o quinto de toda Galicia. Vaya rematando. Ese é o resumo que fan vostedes. Gracias, Ángel. Rematados os 2 turnos de intervencións, o ponente da proposta, Xulio Barreiros, tería 2 minutos finales. Xulio. Sí, bueno, eu expliquei xa antes que o Concello ten capacidade para asumir este orzamento e ten capacidade tamén para poder facer novas operacións no futuro sin ter que pedir autorización a ninguén. En concreto, en este momento, en este preciso momento, se houbera que pedir 1.400.000 euros máis, se podría facer. Pero é que para o ano, dado que como en este ano, 2021, se van a amortizar 800.000 euros de préstamos, para o ano teríamos os 800.000 euros máis ese 1.400.000, 2.200.000 euros. Hai moito marxe, non se preocupe e usted dedíquese a estar na oposición que é para o que vale. Nos gobernamos, entende? Nos pedimos este préstamo non porque vai a haber eleccións, sino porque gobernamos. E gobernamos para dar servicios aos veciños, para dar mellores infraestructuras e, polo tanto, para que nos voten nas vindeiras eleccións. Entende? É o mismo que pretende calquera boa persoa de ben nacer. Entende? É dicir, o que pretende o contrario, o que pretende bloquear unha administración e non dar servicios aos veciños, non é boa persoa. Entende? Hai que dicilo así. Non sei se usted estará en ese caso ou non, pero nós vamos a dar mellores servicios. Dice usted que non se fixo nada en estes 2 anos, pero en estes 2 anos foron cando se executaron as beiras rúas de Campelo, que xa dixo Gregorio que ustedes tuveron bloqueados aí durante unha década, para deixalo claro. Ou o campo de erva sintética, por 2 exemplos, Podríamos citar moito máis, porque ustedes minten máis que falan. Están continuamente dicindo que non se fai nada. E, en canto ao exemplo de porque se pido préstamo, si se pode pagar co aforro préstamo, é dicir, para poder facer ese aforro, hai que facer un investimento de 1,6 millóns de euros, de 1.600.000 euros. Vaya rematando, por favor. E con eso se vai conseguir un aforro de 200.000 euros. Se non se fai ese investimento, non se vai ter aforro. Entende? Non sei se me entendeu. Usted que prefería non aforrar nada. Vai rematando, gracias. Rematei. Dase por rematado o debate. Vamos a proceder á votación. Paula. Sí. Agís Gómez Gregorio. A favor. Barreiro Lubián Xulio. A favor. Besada Lores María Consuelo. A favor. Caldas Moreira Margarita. A favor. Cochón Castro Rocío. Abstención. Perdón, abstención. Abstención.
Gracias, Rocío. Díaz Iglesias Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. Abstención. Fernández González Rosa. A favor. García Freijeiro Marcial. Abstención. González López María José Mariche. Abstención. Martínez Blanco José Luis. A favor. Moldes Martínez Ángel. Ángel, abro micro. Ahora. Abstención. Muiños Balea Cándido. Abstención. Pereira Martínez Sergio. Abstención. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Torres Balea María Natividad. Abstención. De Sobral Fernández Luciano Presidente. A favor. Ben, contabilízanse 9 votos a favor e 8 abstencións. Moi ben, queda aprobada a proposta. Pasamos ao seguinte punto. Paula. Grazas, alcalde. Punto número 8 da orde do día, asunto 4876, expediente 795/2021, modificación de crédito 16/2021, suplemento de crédito financiado con préstamo. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada o 21 de abril de 2021, no que se adopta o seguinte ditame do que se dá lectura extractada. Non subsitándose debate ningún, a Comisión en votación ordinaria por 6 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego, PSOE, do Grupo Mixto Avante Pollo, 5 en contra do Partido Popular, dos membros presentes física e telemáticamente, ditaminou favorablemente o asunto propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, prestar a aprobación a modificación orzamentaria número 16/2021 mediante suplemento de crédito nos conceptos e contías que figuran na memoria da Alcaldía por importe de 915.000 euros. E segundo, que se someta ao trámite de información pública a aprobación do expediente de modificación orzamentaria tal como se establece na legislación aplicable. Presidente, neste caso, ao igual que no expediente previamente examinado polo Pleno, a modificación quedará definitivamente aprobada unha vez se xa formalizado a operación de crédito que está vinculado. Gracias, Paula. Vamos a iniciar o turno de intervención. O ponente da proposta de Comisión de Facenda. Sí. De forma parecida ao anterior punto, do que se trata é de aprobar unha modificación de crédito, en este caso mediante suplemento de crédito, financiado coa operación de préstamo que aprobamos agora hai un par de puntos, e o destino desta modificación, vou a ler aquí a memoria da Alcaldía, son 915.000 euros e se van a destinar 75.000 euros a obras de melloras nos centros de Xaimilla en Raxoi e o Museo de Colón en Porto Santo, a mellora da accesibilidade no Casal de Ferrerós, na Escola do Campo e na Biblioteca de Campelo, 75.000 euros, reposición de servicios na PO 308, 165.000 euros, homologación centro de formación que hai na Riboa, 100.000 euros, actuacións de saneamento e pluviales na mellora das redes para este fin, 165.000 euros, e a humanización da PO 308 entre Abarca e Andurique, 300.000 euros. Consideramos que son infraestructuras e melloras de infraestructuras que
que van a redundar nunha mellor calidade de vida dos veciños de Pollo e tendo a oportunidade de poder facelo agora, pois non vamos a esperar a que o Concello teña recursos propios para poder acometelas. Se pode facer agora e sin ningún tipo de problema. E nada máis, en eso consiste o expediente. Moi ben, gracias, Xulio. Continuamos co turno de intervención, Silvia. Sí, que vai exactamente no mismo sentido que o asunto anterior. Estes son 915.000 euros que van a través de outra modalidade, a través da modalidade de suplemento de crédito, creo que esta. Sí. Acaba de facer a enumeración Xulio, todos son obras e actuacións, xo dixemos antes, moi necesarias. Polo que lle quedou atrás, por exemplo, 165.000 euros que se destinan en previsión dos servizos que haxa que repoñer unha vez se faga o proxecto de mellora de seguridade viaria e a outro tramo da senda que falta. Esas actuacións para equipamentos en locais de formación como da Reiboa, para o que se destinan 100.000 euros. Actuacións en saneamento e pluviais, en concreto para o Pereiro, Pereiro da Baixo, Pereiro da Arriba, para Samieira e San Martiño. Xa falamos antes tamén desa necesaria, moi necesaria, humanización da PO 308 no entorno da Barca e de Andurique, e, bueno, xunto coas que se traían no expediente anterior, completan todas as actuacións e adquisicións de equipamentos, de materiais e de maquinarias, que é o destino que se lle vai a dar. É un pouco reproducir outra vez o debate do punto anterior, que, bueno, o Partido Popular non sabemos moi ben do que está en contra, se está en contra de algunha destas actuacións en concreto, tamén pode dicilo, se non podemos lle dar outra volta completa ás intervencións para que despois, non sei, se absteñan, por exemplo, non, que é unha cousa bastante difícil de entender tamén, como un se pode abster a actuacións que son prioritarias, que moitas delas o propio Partido Popular sabe que son moi necesarias, que moitas delas eles mesmos a través dos ruegos, das preguntas nas comisións demandan que se realicen e que se implementen estas actuacións. Entón, bueno, pouco máis que explicar. Moi ben, gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Gregorio. Sí, xa se ten mencionado. O que se pretende precisamente no Xaime Illa e no Museo de Colón é facer labores de mantemento que eviten o seu deterioro e que acometer algunha mellora en canto a temas de humedade, melloras térmicas que se están producindo por un deterioro e hai que cortar con eso porque senón vai a producir unha degradación nestos inmobles que van a generar no futuro máis coste, por tanto hai que abordar estas melloras que para nós son fundamentales para, como digo, ter estos centros, o Xaime Illa de Raxoi e o Museo de Colón en perfecto estado de revista e cortar estos inconvenientes que ten para limitar a súa degradación e logo tamén incidir na política de dotar aos locais municipais de accesibilidade. Creemos que con esta cuantía poderíamos abordar en principio estas tres instalacións municipais, o Casal de Ferreirós, a Escola do Campo e a Biblioteca. Creemos que coa estrategia que temos de accesibilidade para estes centros esa cuantía sería suficiente. Logo temos o que decíamos de 165.000 euros de reposición de servicios na PO 308, que se trata de completar efectivamente ali nunhas zonas donde non existe ou ben o que existe está degradado, polo tanto abordar esa actuación para que cando se faga as beirarrúas e as sendas o que quede por debaixo quede en perfecto estado para que non haya que no futuro ter que intervir. E logo actuacións no Centro de Formación da Riboa que pretende generar un espazo de emprendemento, mellorar as instalacións existentes e complementalo tamén de cara ao trámite que estamos levando a cabo de homologación
este centro tamén dotará de novos espazos que tamén permitirá que se homologuen para máis certificados. E logo hai unha serie de actuacións de muros de contención, de acordos con veciños para mellorar, ensanchar viales nos que temos previsto intervir tamén, creemos que é o momento de actuar neles, porque así, cando se fagan as obras que temos previstas, pois xa se resolve en todo o seu ancho, en todo o ancho da plataforma. Tamén temos diferentes actuacións, como ten dito Silvia, Cova de Laxes, Teinogueira en Samieira, San Martiño, tamén en Pereiro de Abaixo e Pereiro de Arriba, para melloras de pluvés e saneamento. E logo, aquel proxecto do que falamos de Abar Canduric e Porto Santo, que esperamos que a Xunta cumpla co seu compromiso e podamos firmar un convenio para o desarrollo de accesibilidade e mellora peonil nese entorno e evitar os accidentes que se producen todas as semanas. Gracias, Gregorio. Continuamos o turno de intervención. Portavoz do Partido Popular. Preguntaba antes a compañera Silvia, en este caso, o feito de absterse e demais. Mira, é moi fácil. É moi fácil. Nós podemos estar de acordo en casi ou máis do 90% das cousas que se propoñen, pero non estamos de acordo a forma que decidides para financialas. É moi fácil. Logo, como non estamos de acordo da forma que tendes de financialas, por eso non as apoiamos. Logo, nós o que entendemos é que hai outras fórmulas e outra forma de gobernar donde se podrían facer estas actuacións e perfectamente pagalas sin recurrir sistemáticamente cada ano a endeudarse. Logo, nós tamén o que pedimos é planificación. En moitos presupostos, moitas veces, ano tras ano, hai obras que coinciden ou actuacións que van no capítulo de inversións que ano tras ano, ao final, no que se traducen son en obras que non se fan, modificacións de crédito que van ao mesmo sitio, a pagar facturas. Logo, tamén é importante que aquelas actuacións que se poñen nos presupostos que ao final do ano se fagan. Porque ao final estamos reservando partidas para actuacións durante distintos anos nos presupostos e ao final non se levan a cabo. No caso do Centro de Formación da Reiboa, nós xa pedimos fai uns meses un certificado e que nos dixerades cantas homologacións había distintas, e se nos di que hai as mesmas que hai 25 anos. Eso non o di o Partido Popular, senón o di un certificado dun técnico que as actuacións e as homologacións son as mesmas. Logo, ademais de facer obras, porque creo que levamos gastado, sumando por encima, máis de 500.000 euros no Centro de Formación da Reiboa, entre distintas actuacións, o mellor tamén hai que pensar noutras cousas, como, por exemplo, si urbanísticamente hai que facer algo con eses edificios. Logo, para facer homologacións de distintos centros, tamén hai que, en este caso, pois hai que mirar, ademais de actuacións, se hai que facer outras cousas. Porque a día de hoxe, despois de gastar máis de 500.000 euros, temos as mesmas homologacións que as que tiñamos fai 25 anos. As mesmas. Outra cousa é que se poidan facer cursos ou demais, pero homologacións para facer, en este caso, unha serie de cursos determinados, a día de hoxe estamos igual que fai 25 anos. Logo, sei a realidade. Logo, tamén hai que saber como gastamos e de que forma se gasta e se é interesante invertir nunha actuación concreta ou noutra distinta para poder homologar ese centro. A realidade é que a día de hoxe levamos gastados máis de 500.000 euros e seguimos coas mesmas homologacións que fai 25 anos. Eso non di o Partido Popular, senón que o di un certificado que nos pedimos e así o firma un técnico. Logo, nós o que volvemos a decir e volvemos a repetir é que hai outra forma de gobernar. Que hai que dotar a todo o municipio das zonas que falta sin saneamento e sin auga? Claro que sí, pero resulta que temos un contrato coa compañía, en este caso que leva o servicio municipal, que leva prorrogado ano tras ano. Fíxense vostedes, unha actuación que se traen aquí, pois se fixo na reta do año e creo que o pagou a empresa. Non sabemos o motivo de que esa empresa pagara esa tubase. Logo, que hai que facer? Pois o mellor hai que quitar un novo contrato, non sei se están de acordo os tres partidos, porque Silvia Díaz, cando estaba na oposición, decía que había que reconvertir nun servicio municipal e non estar con un servicio privado o tema da auga e do saneamento, non sei se sabemos ese o problema, pero o mellor, con outro novo contrato do auga, nesas inversións con ese contrato, pois podemos solucionar non só os problemas na PO 308, sino que podemos solucionar os problemas de todos os veciños no noso concello. Concellos moi preto de aquí,
con contratos moi distintos, pero no mesmo, pois conseguiron máis de 40 millóns de euros no capítulo de inversións con esas concesionarias. Está claro que no caso de Pollo non vamos a conseguir 40 millóns, pero sí que vamos a conseguir actuacións con ese novo contrato. E levamos ano tras ano prorrogando ese contrato. Logo, hai outra forma de gobernar, hai outra forma de xestionar, e se poden facer as cousas. Logo, non utilicen a desculpa de pido un préstamo porque senón non podo facer nada, porque é mentira. Hai actuacións que se poden facer sin seguir incrementando a deuda do noso Concello. Que repito, que vamos a ser o Concello con máis deuda dos bancos de toda a provincia de Pontevedra e o quinto de toda Galicia. E non somos os que máis infraestructura temos, por certo. Gracias, Ángel. Abrimos o segundo turno de intervencións. Sí, eu creo que o tema xa está gastado, pero bueno, eu quero dicir que non se trata dun dogma de fe. Ustedes creen, pero non aportan nin dicen nada. O momento que ustedes deberían dicir como facer as cousas sería no orzamento, presentando unha emenda, ou 25, en donde dixeran quito daqui e poño ali. Pero eso nunca o fixeron, porque non son capaces, nin é posible, para darlle máis datos. Tamén falan sempre das facturas, do pago de facturas. Estes 2 millóns de euros son para pagar facturas. Cando se fan investimentos, que se prestan servicios, ou cando se contratan suministros, esos se traducen en facturas que hai que pagar. Non ten nada de malo pagar facturas cando se dan os servicios. Por lo tanto, non sei. E do contrato de agua estás ultimando. A mellor no próximo pleno teñen noticias. Sí. E se van a facer proxectos por 15 millóns de euros, aproximadamente. De 12 a 15 millóns de euros. Evidentemente non é Pontevedra, pero pode dar para iso. E serán para os veciños de Poio. Evidentemente. Non se preocupe, estamos neso. Non teña problemas. É evidente que, como puxen o exemplo antes do alumeado público, que facendo un investimento de 1,6 millóns de euros, por certo, nós pomos o 10%, 160.000 euros, mediante subvención se consiguen 1,5 millón de euros e con eso se vai conseguir un aforro de 200.000 euros. Pero todo eso é posible se hai esos 160.000 euros que van financiados con este préstamo. Entende? Igualmente, este préstamo vai permitir realizar convenios con outras administracións e acceder a subvencións parecidas a estas do alumiado público que van a duplicar por 2 os fondos que se van conseguir para o Concello de Poio. Eso está perfectamente estudiado e é así. Non se preocupe. Vostedes sigan co seu dogma de fe pensando que se poden facer as cousas mellor. Nós as facemos. E os veciños darán e quitarán razóns dentro de un par de anos, como dice usted. Entende? Hasta ahora ustedes a veñen quitando. Deberían pensalo e buscar a outro sitio. Pero eu non milito no Partido Popular. É cousa do Partido Popular. Nada máis. Gracias, Xulio. Continuamos o turno de intervención. Sí, bueno, insistía moito Moldes en que hai outra maneira de gobernar. Está ben que non lo recorde, que insista tanto o Partido Popular. Claro que hai outra maneira de xestionar e hai outra maneira de gobernar, que é a maneira de gobernar da dereita, que é o que o PP. Ali donde pode, pois gobernará en solitario, e ali donde o necesita, pois se ten que pactar coa ultradereita, pois gobernará coa ultradereita tamén. Hai outra forma de gobernar, e aquí en Poio a maneira de gobernar que coñecemos do PP pois é a do PP na Xunta, que é o exemplo máis próximo que temos, e a maneira de gobernar que ten o PP é o de desmantelar os servizos públicos,
o de privar a sanidade do persoal suficiente, dos medios e dos recursos suficientes, de condicións laborais dignas, e a maneira de gobernar de negarnos sistemáticamente aos veciños e as veciñas de Poio o centro de saúde que necesitamos e que por poboación nos corresponde. É o Partido Popular que nos leva 10 anos agardando por dúas actuacións que están asinadas e que hai un convenio de mellora das zonas portuarias de Raxó e de Covelo, que 10 anos despois seguimos agardando que se executen. E podemos seguir todas esas actuacións prioritarias e primordiais para Poio, onde o PP estivo sempre polo medio e non precisamente do lado das necesidades dos veciños e das veciñas. Recordaba antes perfectamente Gregorio a depuradora, a depuración da ría de Pontevedra, que tamén esa maneira de gobernar do PP o exemplo que nos deixa. Sempre reproducimos, cando é a aprobación dos orzamentos, esa fórmula maxistral que tendes dende a oposición, que non sabemos, se agardamos que un día non la expliquedes, non sabemos se é unha varita máxica ou se unha pedra filosofal de baixar totalmente ou eliminar en moitos casos os impostos, de reclamar cada vez máis actuacións, e agora a esa fórmula máxica temos que engadirlle tamén non pedir préstamos. De verdade, na seguinte intervención explique como se pode facer, explique como se conxuga. Eu entendo que eso se conxuga e se pode facer na oposición, facendo unha oposición de pataleta, facendo unha oposición de estar intentando paralizar e boicotear en todo momento. Dende logo, non é a maneira de gobernar dun equipo de goberno, e iso é o que estamos facendo. No asunto anterior, concertar o crédito, agora explicar cales son as actuacións tan necesarias e tan demandadas as que se vaya a destinar estes importes, e non entendemos outra maneira de gobernar máis que dar solución aos problemas e ás necesidades do territorio e dos veciños e das veciñas. Gracias, Silvia. Continuamos co turno de intervención, Gregorio. Sí, gracias. Sí, outra forma de gobernar, pero que cando se presentan os orzamentos nunca hai orzamentos alternativos. Nunca hai. É dicir, traballen e fagan un orzamento alternativo e demóstrenos que o que din é verdade. O problema é que non lle din a verdade nin ao médico, ese é o gran problema. Acaba de lanzar aquí, sobre o centro de formación, unha serie de datos que se inventa sobre a marcha. É increíble, vamos. Sobre a marcha se inverta 500.000 euros de inversión. Lle vou explicar o que se invertiu ali. 42.000 euros, 42.577.000 euros, 1,12. Isto foi cunha subvención, 42.577. Logo, 9.000 euros de asfaltado, estou falando de memoria, pero sobre eso, e logo unha pintura interior, 2.000 e pico euros, e logo o pintado exterior que fixeron os nosos traballadores. Iso é toda inversión. Vostede fala de 500.000. Non di a verdade nin o médico, é algo asombroso. Logo, con respecto ás homologacións, as homologacións se fan e que non sabe como funciona o tema, ese é o gran problema. A Xunta leva 2 anos consecutivos facendo un PIE, un plan integrado de emprego, nun local que, según vostede, non ten homologación. Non se entera, señor Moldes, non se entera. A homologación se fai de maneira puntual según o tipo de actividade e se cumple con os obxectivos concretos, que ademais os podemos ter ali, podemos ter en función de cada certificado que se dé, pois, non sei, 500 lavadoras, 70 camas, 80 cociñas, ou podemos alugarla e funcionar dunha forma sostible económicamente, que é o que facemos. E logo estamos homologando o centro xa é accesible, o centro mellorou moito e queremos seguir mellorando. E vamos ir conseguindo homologacións a medida que a Xunta non as vaya dando, pero tampouco as necesitamos, porque de feito estamos facendo moitas actividades coa Xunta que se non tuvera homologación non as faría. Plan integrado de emprego, que é o plan de emprego máis importante que ten a Xunta, e estamos facendo en Pollo, levamos 2 anos seguidos. Fala e non sabe nin o que di. Logo, fala de que o convertimos no concello máis endebedado, non hai concellos do PP bastante máis endebedados. Históricamente, bueno, que levan toda a súa trayectoria aforcados.
E logo eso, se di que hai outra forma de gobernar, demóstrelle aos veciños e traballen un pouquiño, pero que eu desde que estou aquí nunca recordo que presentaron un orzamento alternativo, que o mínimo que fai unha oposición honesta, presentar un orzamento, porque falar de cara a galería é moi sinxero. Decir que se baixen todos os impostos, que non se pida crédito, que se fagan todas as inversións do mundo, eso facémolo calquera, eso non ten ciencia ninguna. Eso calquer persona o pode facer. O difícil é cuadrar as cuentas, eso é o difícil. Fágao e demóstrelle aos veciños que é capaz de facelo, pero non veña aquí contándonos historias. Logo di que no orzamento se incluyen inversións que logo non se executan. Me pode decir algunha inversión? Vaya rematando, por favor. Todo que ven previsto para un fin concreto se destina a ese fin. Gracias, Gregorio. Continuamos os turnos de intervención. Sí, empezo pola compañeira Silvia. Vamos a ver, está moi ben, pero é o problema que te ve a perseguir, Silvia, na política, a coherencia. Está moi ben todo o que nos contas, todo o que nos dis, pero que formas parte dun goberno o máis privatizador da provincia de Pontevedra. Mire, vostede, incluso no partido que militaba anteriormente, foi quen privatizou todos os servicios no noso concello. Eso que vostede lle critica a Xunta, resulta que cando chegou o bloque ao goberno de Pollo privatizou todos os servicios que podía privatizar, basura, auga e demais, os privatizou todos. E mire, voulle dar outro dato. Vostede forma parte dun goberno dun dos poucos que incluso ten privatizado o servicio de recaudación das sancións, que moitos concellos, a maioría, os teñen co Oral, que pertenece, en este caso, á Diputación de Pontevedra. Logo, non critique a outras administracións cando vostedes forman parte dun goberno que é o máis privatizador da provincia de Pontevedra. Logo, iso chámaselle coherencia. O que vostede, en este caso, lle critica a outros, cando goberna, vostedes fan o peor. Decía o señor Xulio Barreiro que, unha vez máis, ahora non veñan a decir que o Partido Popular, como xa sabía, o anunciou, non veñan a criticarnos tampouco, que con novo contrato do Servicio da Auga e Saneamento que pode ter 15 millóns de euros en inversións. Vale, pois hai un sitio e hai unha fórmula onde podemos, en este caso, quitar inversións sin acollernos a deuda. Pero mire, que sucede? Que vostede, en campaña, dixo que iba a reconvertir en servicio municipal os servicios privados da auga e do saneamento, e que os que había que remunicipalizar. Logo, vai ter un problema para dar outros triple, cuartos salto mortal para decir que o que decía antes non vale a pena e que ahora vai a votar a favor dun contrato para seguir cun servicio, en este caso, pois cunha concesión a unha empresa privada, tanto para a auga como para o saneamento. Señor Gregorio, mire, vostede é o que sabe, eu non sei nada. Eu aprendo de vostede cando escoito. Como é que primeiro a Xunta lle ten que dar un curso e despois ten que homologar? Eu creo que se equivoca. Primeiro ten que homologar o centro e despois de ter o centro homologado é cando solicita os cursos. Repito, eu aprendo escoitando. Non vou a ser eu quen lle explique como se fai, pero creo que se equivoca no proceso. Vostede, se quere solicitar algún tipo de curso na Xunta de Galicia, primeiro ten que homologar o centro. Según a homologación que pida, ten que cumplir uns requisitos. E unha vez que ten o centro homologado, despois é cando solicita ese curso a Xunta. Seguramente así non andaría peregrinando polo Concello de Pollo, pedindolle a empresas que xa fan cursos a ver se lle alquila as súas aulas. Sobre todo porque incluso lle está facendo competencia desleal a moitas empresas que se dedican á formación no noso Concello. Logo, mellor, o que ten que pensar vostede é que concelleiro de promoción económica, en vez de facerlle competencia desleal aos centros de formación que hai en Pollo, o que tiña que facer é colaborar con eses centros. Sí, non faga o despistado, non faga o despistado. Vaya rematando, por favor. Sí, e remato. Mire, por moito que lle extrañe, señor Gregorio, a día de hoxe, despois deste pleno, o Concello de Pollo é o Concello da provincia que máis deuda vai a ter cos bancos. Miro o listado, traballo un pouco. É o quinto de Galicia. E lle digo unha cousa máis. Como quere que nos emendemos un presuposto que vostedes mesmos emendan aos 2 meses? Quere que fagamos enmendas por valor de 50.000 euros? Gracias. Non é serio, porque vostedes teñen un presuposto que minte. Simplemente por eso. Ángel. Alcalde, me cedín 37 segundos. O sinto, perdone. Sí, o que máis se pasou. Tamén é verdad, non? Sí. Mire, gracias. Compañeiro Gregorio, continuamos. Teño que apuntado 1 Continuamos. minuto e 20, Xulio Barreiro 1 minuto e pico, pero disculpe que me pasei 34 segundos, perdone vostede. No, pasouse varios minutos.
Varios minutos. Bueno, continuamos. Vamos a proceder á votación. Perdón, antes da votación teño que... Claro, quedan os 2 minutos do ponente final, que neste caso sería o presidente da Comisión de Facenda. Si quere agotar eses 2 minutos. No, non vou agotar os 2 minutos. Simplemente recordar que os investimentos que se van a facer son necesarios, son bons, o Partido Popular reconoce que son interesantes e busca a chata para non votar a favor de que a financiación non lle gusta. Bueno, non lle gustará, pero en este momento é a única posibilidade de poder facer isto. A pesar de que o señor Moldes dice que se pode facer de moitas outras maneiras, non acaba de concretalas. E por moito que creamos en que isto é un dogma de fe, pois non o é. E isto sí que é real. O que estamos plantexándonos aquí sí que é real. E o que está dicindo el, pois é unha suposición, non sei se ben ou mal intencionada, porque vindo do señor Moldes, eu me creo que é outra pedra máis diante da roda, e aquí se citaron varias, que o señor Moldes na súa trayectoria política foi pondo diante desa roda, e que en algún día se verá como o señor Moldes e que nos apoyaron foron do peor que lle pudo pasar a Pollo na última década. Para o atraso de Pollo foi o peor que pudo pasar. E iso non o quero dicir eu agora, o dirán dentro duns anos. Os problemas e as consecuencias que truxo a súa política de paralizar a administración coa axuda da Xunta de Galicia, coa connivencia da Xunta de Galicia. Nada máis. Gracias, Xulio. Damos por rematado. Vamos a proceder á votación. Voto nominal, alcalde, Sí, votación. voto nominal, como nos 3 puntos anteriores. Agis Gómez Gregorio. A favor. Barreiro Lubián Xulio. A favor. Pesada Lores María Consuelo. A favor. Caldas Moreira Margarita. A favor. Cochón Castro Rocío. Abstención. Díaz Iglesias Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. Abstención. Fernández González Rosa. A favor. García Freijeiro Marcial. Abstención. González López María José Mariche. Abstención. Martínez Blanco Xosé Luis. A favor. Moldes Martínez Ángel. Abstención. Muiños Balea Cándido. Abstención. Pereira Martínez Sergio. Abstención. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Torres Balea María Natividad. Abstención. Sobral Fernández Luciano, presidente. A favor. Ben. Compútanse así 9 votos a favor e 8 abstencións, presidente. Moi ben. Queda aprobado, polo tanto, a proposta. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 9 da orde do día, asunto 4877, expediente 770-2021, proposta da Alcaldía para a adopción de acordos que procedan en relación á elección de xuíz de paz titular e substituto.
Expediente elevado a consideración da Comisión ordinaria realizada pola Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas o día con data 21 de abril de 2021, no que se adopta ditame do que darase lectura extractada. Ben, non suscitándose debate ningún, a Comisión, en votación ordinaria, por unanimidade dos membros presentes física e telemáticamente, ditamina favorablemente o asunto, propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, non iniciar expediente para elección de xuíz de paz titular e substituto, remitindo o acordo adoptado ao Tribunal Superior de Xustiza para que adiante o nomeamento. Ben, a proposta é por unanimidade da Comisión. Non obstante, se alguén quere intervir, vamos a abrir un turno de intervencións. Ponente da proposta pasou por comisión. Como se pode comprobar, foi aprobada por unanimidade. Se os portavoces queren intervir, ben, e se non pasamos á votación. Queda aprobada, polo tanto, se os portavoces consideran... Nós estamos de acordo, alcalde. Sí, alcalde, é unánime. Que o mellor era bo facer unha pequena reseña de como se propón que sexa o tribunal. Vale, pois abrimos un pequeno turno. Pero sin facer o turno, que... Sí, Xulio. O digas. Sí, vamos a ver, desde o Tribunal Superior de Xusticia nos requiren para que se abra un plazo para elixir xuez de paz e nos remitimos, digamos que devolvemos o expediente ao tribunal dicindo de que sean eles os que fagan a proposta e o trámite de elección. E pouco máis que dicir eso. Sí, efectivamente. A lei establece dúas posibilidades, o que as corporacións fagan a proposta da persona que poida cubrir ese cargo, ou senón, pois o que se está propoñendo aquí. Fixémoslo xa en máis ocasións, xa non é o primeiro ano que se fai, polo tanto, se a corporación por unanimidade considerou e estamos de acordo, pois apróbase e pasamos ao seguinte punto. Estamos todos de acordo. Bien, pasamos ao seguinte. Punto número 10 da orde do día, asunto 4878, expediente 2179-2020, solicitude bonificación imposto sobre construccións, instalacións e obras do expediente de urbanismo 258-2020. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de abril de 2021, no que se deu conta da documentación que constaba chegada ao expediente, así como do informe de intervención municipal de data 22 de marzo de 2021 e da proposta da alcaldía. Pois ben, adoptase o seguinte ditame do que será lectura extractada e así a Comisión Informativa en votación ordinaria e polo voto favorable da totalidade dos membros presentes física e telemáticamente ditaminou favorablemente o asunto e así propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, declarar de especial interese as obras correspondentes ao expediente tramitado polo Departamento de Urbanismo en número 258-2020, correspondente co expediente aberto na ferramenta de Administración Electrónica Gestiona 2179-2020 por concorrer nas mesmas circunstancias histórico-artísticas ou estar incluídas dentro do ámbito da aplicación do Plan Especial de Protección do Casco Histórico de Combarro e conceder unha bonificación do 95% na cota do imposto sobre construccións, instalacións e obras. Gracias, Paula. Concelleiro de Patrimonio, neste caso, se quere explicalo. Ten pouco que explicar, alcalde. A solicitud dunha bonificación que concedemos, que están previstas na ordenancia do imposto de construción para aquelas obras que se realizan no casco de Combarro e que é do 95%. Se conceden absolutamente todas e este é unha máis. Tamén o acordo da Comisión foi unánime. Ben,
Se hai algunha intervención máis, se non pasaríamos a... Entendo que está aprobado por unanimidade, polo tanto pasaríamos ao seguinte punto. Non obstante, se alguén quere intervir, que pida a palabra. Ben, pasamos ao seguinte punto. Punto número 11 da orde do día, asunto 4879, expediente 752-2021, ratificación do decreto da Alcaldía 2021-264, convenio galego para vigilancia e control fronte á vespa asiática velutina durante o ano 2021. Expediente elevado á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de abril de 2021, no que se reproduce e se dá conta da documentación achegada ao expediente, así como da resolución da Alcaldía de 8 de abril de 2021. Pois ben, nesa comisión adoptase ditame do que se dá lectura extractada así, non suscitándose debate ningunha, a comisión de votación ordinaria por unanimidade dos membros presentes física e telemáticamente ditaminou favorablemente o asunto, propoñendo plena adopción do seguinte acordo: ratificar íntegramente a resolución de Alcaldía de 8 de abril de 2021. Moi ben, do que se trata neste punto é firmar un ano máis o convenio co Xunta para combater o tema da velutina e, non obstante, podemos abrir turno se alguén quere intervir. Pepe. Sí, alcalde. Sí. Boas tardes. Antes de nada, dicir que é unha renovación dun convenio xa existente e para poñer en antecedentes destes feitos, dicir que hasta o ano 2019 ou tamén no 2019 as actuacións para a retirada dos niños da vespa velutina foron realizadas, neste caso no Concello de Poio, polo propio Concello, a través casi sempre dos membros de Protección Civil, o que quero o seu traballo durante anos con estas eliminacións destas vespas ou destes niños, e tamén moitas veces cando os medios non eran suficientes ou non tiñan facilidades para poder acceder por a altura ou por a dificultade dos niños, pois sempre a mellor se iban a empresas especializadas, sempre asumidas polo propio Concello de Poio. Gracias a este convenio que a FEGAN, a Xunta e os propios concellos levaron a cabo, pois é a Xunta de Galicia que coordina os niños de vespa velutina un protocolo claro e coa colaboración dos concellos cando así o precisan. En vista da posibilidade da renovación deste convenio, estímase conveniente continuar co mesmo e asinar dita renovación como vía máis axeitada para tratar este problema que, como dixen antes, ou non sei se o cheguei a comentar, pois é unha praga auténtica e que aos concellos era moi difícil poder levar a cabo a eliminación destes niños. Básicamente era eso, apoiar e dicir outra vez que había máis axeitada para tratar este problema, que se vai máis alá do que é a administración local e que realmente é a administración da Xunta de Galicia que ten que levar a cabo, e así o fai con este convenio, facéndose cargo prácticamente de todo, es todo aquelas veces que pide colaboración aos concellos, nada máis. Gracias. Se hai algunha intervención máis que se queira facer, senón queda aprobado, dado que o informe da Comisión é unánime, e pasaríamos ao seguinte punto. Gracias. O seguinte punto da orde do día, punto número 12, asunto 4880, expediente 889-2021, moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a resposta expresa dos escritos e solicitudes de información de veciños e colectivos.
Moción elevada a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de abril de 2021, no que se deu conta do texto da propia moción e no que se adopta ditame do que se dará lectura extractada de seguido. Pois ben, rematado o debate, a comisión en votación ordinaria por 7 votos a favor do Partido Popular e do Grupo Municipal do Partido Socialista e do Grupo Mixto Avante Pollo e 3 abstencións do Bloque Nacionalista Galego. Dos membros presentes física e telematicamente ditaminou favorablemente o asunto propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar a elaboración no prazo máis breve posible dunha ordenanza municipal de bo goberno, transparencia e acceso á información que recolla principios básicos e adapte o funcionamento da administración local ás novidades normativas dos últimos 25 anos. Segundo, mentras non se aprobe esta ordenanza, instar ao Goberno local a que conteste de forma expresa todos os escritos presentados polos veciños e asociacións de apoio que formulen peticións, presenten iniciativas ou suxestións sobre asuntos de competencia municipal, formulen solicitudes de acceso á información pública sempre que estas solicitudes non entren en conflicto cos dereitos de outros veciños ou co bo funcionamento da administración. Formulen preguntas ao Goberno municipal, aos seus membros ou a organismos da administración local. Os escritos deben responderse no prazo máximo dun mes e cando se desestime a petición ou solicitude de información, dita desestimación debe estar motivada. Para asuntos de especial complexidade, este prazo se pode ampliar noutro mes notificando ao solicitante a extensión deste prazo. Grazas, alcalde. Gracias. Ben, abrimos turno de intervencións. O ponente da moción. Sí, boa noite. Escoitaseme? Sí, perfecto. Vale, moi ben. Pois hoxe traemos esta moción dende o Partido Popular para a resposta expresa dos escritos e das solicitudes de información dos veciños e dos colectivos e para dar impulso a unha ordenanza específica sobre este asunto. E facémolo por un motivo moi claro, porque despois de 25 anos de gobernos do BNG e do PSOE e despois de 2 anos de goberno de tripartito, o Concello de Poio segue sen demostrar un compromiso claro coa transparencia e coa participación dos veciños. O dereito dos veciños e dos colectivos a formular as peticións, a presentar as suxerencias, a queixas, iniciativas, a pedir información sobre asuntos municipais ten que ser unha das bases da democracia a nivel local. Isto non é unha invención, así figura recollido na Constitución, co dereito de petición como un dereito fundamental no artículo 29, para ser exercido por as persoas e as asociacións, e o dereito de participación nos asuntos públicos no 23 e o acceso á información no 105. Son dereitos, por tanto, básicos que veñen definidos nas leis ampliamente, tanto a nivel estatal, autonómico e tamén local, como no artículo 18 da Lei de Bases de Réximen Local, onde regula o dereito dos veciños a ser informados e a dirixir solicitudes á administración municipal en relación con todos os expedientes e documentación. Pero, ademais do dereito dos veciños a propoñer, tamén hai un deber da administración de atender esas peticións e darlles información. Este deber regúlase na Lei 39/2015 de Procedimento Administrativo Común e que é obxecto de resolucións da Valedoría do Pobo, tantas veces na que tamén van dirixidas estes escritos da Valedoría ao noso Concello. Pois ben, lamentablemente, en Poio estamos vendo día tras día moitos exemplos no que non se contestan as preguntas, os escritos, as peticións de información de tantos veciños e de colectivos. Ou se contestan a uns sí e a outros non, ou dentro do mesmo expediente a unha parte se lle contesta de forma moi áxil e a outra todo o contrario, ou en algúns casos incluso preséntanse queixas ou propostas e despois esas queixas derivan nun problema para os veciños, ademais de non recibir resposta,
Resumindo, en Poio, unha gran parte de escritos, suxerencias, peticións de acceso á información non se contestan por decisión política. Hai veciños, asociacións que están fartos de presentar solicitudes, de pedir información e que, total, pensan que nunca se lles vai a contestar e que, ou incluso peor, aínda que se podan meter nun lío. Por iso, nos pedimos unha ordenanza e unhas normas claras para obrigar ao goberno a que escoite e conteste a todos os veciños e as asociacións e que o faga con criterios claros, un procedimento claro e que os veciños participen para que reciban a información que é o seu dereito. E mentres non haxa esta ordenanza, o que queremos é un compromiso claro tamén dende hoxe mesmo de que vostedes van a contestar adecuadamente aos escritos que lle presentan os veciños e as asociacións que, ao fin e ao cabo, están exercendo o seu dereito. E por eso pedimos o seu apoio para os seguintes acordos. Instar a elaboración dunha ordenanza municipal de bo goberno, transparencia e acceso á información que recolla principios básicos e adapte o funcionamento da administración local ás novidades normativas dos últimos 25 anos e, en segundo lugar, mentres non exista esa ordenanza, que o goberno local conteste de forma expresa os escritos que formulan os veciños e as asociacións nos que formulan peticións, presentan iniciativas, suxerencias, en definitiva, que se contesten, porque día tras día a nos chegan noticias e confirmacións de que isto non é así. Por esa razón, presentamos hoxe esta moción. Gracias, Rocío. Vamos a abrir o turno de intervencións. Empezamos o debate por Silvia. Sí, bueno, este asunto tratámoslo xa na Comisión de Facende, aí xa anticipei o voto do Grupo Municipal de Avante Poio que vai a ser a favor desta moción, principalmente porque concorda e vai no mesmo sentido que as liñas de traballo que están en marcha. O Partido Popular, e Rocío sábeo perfectamente, no pleno de decembro aprobouse o Plan Normativo Anual para 2021, nese plan xa se incluía que neste ano íbamos a aprobar o regulamento do Consello de Participación Veciñal. Esta ordenanza de bo goberno, de transparencia que propón esta moción ten obrigatoriamente que compaxinarse co resto da normativa de participación cidadá. Na propia moción recóllese que é un dereito tanto para as persoas físicas como para os colectivos, para asociacións e entidades de toda índole. Sabedes tamén que neste mismo ano puxose en marcha un proceso de renovación do rexistro municipal que rematou o prazo de entrega de presentación de documentación, pero o proceso aínda non, aínda está aberto. Este proceso precisamente iniciouse para garantir que as asociacións, como persoas xurídicas que son, puderan contar co certificado digital necesario para relacionarse electrónicamente coa administración, como marca a lei de 2015 que xa está plenamente en vigor. E este era un paso que era imprescindible para poder avanzar na elaboración e na aprobación do regulamento do Consello de Participación que necesariamente estamos convencidos que ten que ter unha dimensión máis ampla, ten que ter unha dimensión o máis inclusiva posible. Tamén hai que acompasalo, como apuntades na moción, coa unificación de todas esas canles e vías polas que o Concello recibe avisos de incidencias, recibe solicitudes de actuacións, consultas, preguntas, peticións, e tamén é necesario sistematizar esa resposta porque, bueno, como decía, son moitos os canais polos que os veciños e as veciñas se comunican coa administración local. Se ven o que está claro é que a vontade deste equipo de goberno é firme
por facerlle seguimento e por mellorar a resposta que se dá a todas e a cada unha das solicitudes, e nisto tense avanzado moito, pois hai que recoñecer que, como para todo na vida, hai marxe de mellora e debemos aspirar ao método máis eficaz. Hai que ter en conta tamén un aspecto clave que tamén está incluído na exposición de motivos e que consideramos que é bastante importante, que é, como decides, o recoñecemento do dereito dos administrados a cursar solicitudes, presentar suxerencias, etc., e a obter información pública sobre calquera asunto, sempre e cando o exercicio deste dereito non colida cos dereitos dos cidadáns ou co bo funcionamento da administración. Pensamos que é bastante importante porque hai que conxugar e buscar o equilibrio entre ese dereito de acceso á información e garantir tamén a protección dos datos persoais e facelo dun xeito que sexa eficiente e que non choque ou que non merme o bo funcionamento da administración e do traballo dos tempos do persoal municipal. En todo caso, decía ao principio, o voto é a favor desta proposta e ademais é de agradecer que neste caso a oposición estea na mesma liña e agardamos que esta predisposición continúe, que sexa o mismo ánimo construtivo nas vindeiras semanas, sobre todo en canto poidamos trasladarvos documento de traballo para o regulamento de participación. Gracias, Silvia. Continuamos co turno de intervención, Gregorio. Sí, bueno, nos na comisión onde se houve debate sobre este tema plantexamos a nosa voto afirmativo na medida en que estamos de acordo cos acordos que se plantexan, non temos maior problema, queremos que hai que afondar na transparencia e canto máis se afonde mellor. Temos que tamén seguir traballando na página de transparencia e incidir tamén na información. Canto máis información este colgada, menos demanda de información habrá, polo tanto os funcionarios poderán dedicar o seu esforzo a outros temas, polo tanto incidir tamén na importancia de ter a página de transparencia actualizada na medida do posible. Bueno, como ten dito Silvia, estaba previsto xa facer unha ordenanza que regular estes aspectos, e bueno, hai que incidir e intentar axerizar e, na medida do posible, sacala por consenso, porque eso sería positivo para todo. En canto á transparencia que falaba Rocío, temos que decir que neste ranking DINTRA que o Partido Popular en época electoral consideraba o gran referente da transparencia, temos que decir que Pollo a día de hoxe é o 9º de todo Galicia en canto á transparencia, e por diante están prácticamente os grandes concellos, capitales de provincia e demais. Creo que nese sentido se mellorou moito en canto á posta a disposición da información. E logo tamén sería interesante que o Partido Popular fixera un esforzo de transparencia e puxera tamén negro sobre blanco seus perfiles falsos, canles de comunicación en redes sociais, diarios digitais ficticios, estas cousas. Sería interesante tamén para que os veciños sepan de onde provén a información e cal é a información esta maliciosa que utiliza o Partido Popular sin dar a cara, porque cando dá esa cara non hai ningún problema en rebatila, pero o problema é que se generan debates ficticios con medias verdades ou mentiras completas que dificultan moito e tensionan moito a nosa veciñanza. E tamén no código este de DINTRA tamén entran os partidos políticos, o mellor sería bo que vos tamén fixerades algún esforzo neste sentido. Gracias, Gregorio. Portavoz do BNG. Sí, grazas, alcalde. Bueno, boas noites. Vamos a ver, nos na comisión que tivemos na Comisión de Facenda, onde se presentou esta moción, anunciamos a nosa abstención, tamén dixemos que, bueno,
que anunciamos en prexuicio de votar a favor no pleno porque hai determinadas cousas que se recollen na exposición de motivos coas cales non estamos de acordo, non? Entonces, iso non significa, efectivamente, que non estemos de acordo coa transparencia, que non estemos de acordo con que hai que facer unha ordenanza, que non estemos de acordo con que hai que cumplir unha normativa que xa está vixente e que non estemos de acordo en facilitarlle, dende logo, o acceso á información pública aos nosos veciños, non? O que pasa que hai determinadas contradicións que se recollen na exposición de motivos e, sobre todo, que teñen a ver con transmitir unha mala praxis ou unhas malas prácticas por parte deste goberno, non? Que compre, pois, cando menos matizar. E dai un pouco. Logo, por outra parte, tamén falábamos de apoiar o texto ou incluso emendalo. Que pasa? Que cando estamos falando, un pouco que decía Rocío, se fai mención nesta moción a unha normativa que está vixente, efectivamente, a normativa xa está vixente, xa temos un marco legal que nos di como actuar e como temos que proceder dende a administración pública. A maiores, evidentemente, claro que temos que facer unha ferramenta como é regular, pero esa ferramenta o único que ven é a complementar un marco legislativo que xa existe, normativo. Entón, utilizando un pouco a muletilla que veu utilizando o portavoz do Partido Popular durante todo o pleno, digo que, evidentemente, nos alineamos, estamos de acordo co contido e coa finalidade da moción, pero non estamos de acordo coa fórmula e co medio que se presenta. Pero, aínda así, a diferencia da incoherencia que mostra o Partido Popular cando di de estar de acordo coas cousas, pero logo se abstén, como estamos de acordo coa finalidade, anunciamos que vamos a votar a favor, pero queremos matizar determinadas cousas que non partillamos na exposición de motivos. Por exemplo, de referente ao Partido Popular, hai unha parte que di que lamentablemente os veciños, asociacións de apoio non están vendo un recoñecido, un feito de que non se estén contestando os escritos, pero non o proban, simplemente o din. Hai moitas xestións que se están levando a parte do Concello onde sí se pode probar que efectivamente se están dando resposta a moitas das peticións que entran. Logo, por outro lado, tamén din que instar a elaboración no prazo máis breve dunha ordenanza municipal de bo goberno, transparencia, acceso a información que recolla principios básicos e adapta o funcionamento da administración local ás normativas nos últimos 25 anos. Cando falamos de transparencia, e, ademais, axuntades a lei, estamos falando de leis do ano 2015, estamos falando de leis do ano 2016, non estamos falando de leis de fai 25 anos. Entonces, ás veces, as contradicións ou a maneira que tendes de decir as cousas confundides, porque cando estamos falando de bo goberno e cando estamos falando de transparencia, non estamos falando de toda a normativa vixente de 25 anos para aquí. Se hai a mensaxe, o que pasa que a vosa mensaxe é decir que se fai unha mala praxis de 25 anos para atrás. Logo, outra cousa, tamén hai outra que decides que, mentres non se aprobe unha ordenanza para instar o goberno local a que conteste de forma expresa a todos os escritos presentados polos veciños e asociacións de apoio, non solamente temos que contestar aos veciños e asociacións de apoio, temos que contestar a calquer usuario ou a calquera asociación, sexa de apoio ou non sexa de apoio, porque ningunha transparencia se rixe nin é vinculante ao empadronamento, senón que é libre de calquer usuario a poida facer. E logo, por outra banda, matizades e centrades únicamente a moción e a transparencia e a práctica de bo goberno nunha soa cuestión, que é donde decides neste punto que nos decides, mentras non se aprobe esta ordenanza, instar o goberno local a que conteste de forma expresa a todos os escritos presentados polos veciños e asociacións de apoio, formulen peticións ou presenten iniciativas. Ben, formulen solicitudes de acceso a información pública sempre que estas solicitudes non entren en conflitos con dereitos de outros veciños, bo funcionamento da administración, formulen preguntas ao goberno municipal e aos seus membros, organismos e administración local. Estamos totalmente de acordo co que recolledes aquí. O que pasa que hai que deixar unha cousa clara. Tamén a legislación actual e a normativa actual tamén rixe en como, cando e que mínimos hai que ter, por exemplo, para contestar. E iso se recolle en todas as... Vaya rematando, por favor.
en todas as ordenanzas que se veñen aprobando para complementar un pouco o fío no que decía, non sei que non apuntillaba, no sentido de que cando non entre en contradición, pois o mellor con outra, pois con outro interés. Pero tamén esas ordenanzas tamén regulan os casos donde hai que inadmitir determinados escritos. E esos son os mínimos que temos que cumplir e que teñen que cumplir todas as rematando. E que teñen que cumplir todas as administracións. Non sei se xa se... Bueno, remato na segunda quenda do... Gracias, alcalde. Gracias. Continuamos, 45 minutos por encima do tempo. Continuamos co segundo turno de intervencións. Sí, comentaba a concelleira de Participación Cidadá, Silvia Díaz, que no plan normativo teñen previsto facer unha ordenanza de participación veciñal. Pero o certo é que o Concello de Poio ten un regulamento de participación veciñal aprobado. Sí, sí. O 16 de abril. O 16 de abril, sabes de que ano? De hai 25 anos. Do 1996. Se cada algún de vostedes acorda, porque eran concelleiros o alcalde Luciano Sobral, Chelo Besada e Julio Barreiro. Este regulamento establece un Consello de Participación Veciñal, constituído por un representante de cada grupo político, por un membro de cada asociación, que se reuniría como mínimo unha vez cada 2 meses. E o que a ese Consello había que consultarlle temas como o saneamento, o urbanismo, os orzamentos. Insisto, este é un regulamento aprobado hai 25 anos. Cando foi a última reunión que se fixo deste Consello de Participación Veciñal? É que isto podemos irnos hai 25 anos, pero non nos vamos tan lonxe. Ímonos hai un ano. Hai un ano aprobamos unha moción do PP enmendada por vostedes, para crear unha mesa de reconstrucción económica e social de Poio. E se dixo que se ia convocar de seguido. Hai un ano. Xa nin se acordan. E o Pleno aprobou esa mesa de diálogo e de participación con representantes dos sectores productivos e das asociacións para analizar as necesidades e marcar as prioridades á hora das políticas a seguir nos temas da COVID. Era unha iniciativa, por certo, dos colectivos. Hai un ano, repito, e que aí ian convocala nun mes. E cando foi a última reunión desa mesa de reconstrucción? Nunca, non se fixo. Entón, ese regulamento de participación veciñal, que xa hai 25 anos, e que o exemplo máis claro nin se aplicou no bipartito, nin no tripartito. Que é o importante? Que é o que hai que facer coas normas? Sobre todo, cumplir as normas. E precisamente é o que queremos, é que se escoite os veciños, as asociacións, a todos os usuarios que se acercan ao rexistro municipal mediante un escrito. Por iso plantexamos unha ordenanza, pero mentre nos aproba, pois que se regulen unhas normas. E lamentablemente todas as semanas temos exemplos todas as semanas, sempre, de escritos e peticións dos veciños que non se atenden. Pero como se lles vai a atender se a nós que facemos preguntas, que somos membros da corporación, temos problemas para recibir información? Cunha normativa nacional clara, consolidada, imaxínense os veciños, sobre todo aos que o goberno non quere contestar. É que o Concello non contesta escritos, peticións de información, é algo que é un feito e é coñecido por todos. Vaya rematando, por favor, vaya rematando. Sí, alcalde. Se vostedes votan a favor desta iniciativa, o camiño para solucionalo virá da man outra vez do Partido Popular. Gracias. Continuamos co turno de intervención.
Sí, alcalde, por empezar xusto polo final, unha frase que acaba de decir Rocío de que o Concello de Poio non contesta os escritos. Bueno, aclarar que é bastante posible que a visión que ten o Partido Popular sexa unha visión sesgada. É dicir, o Concello de Poio sí contesta os escritos, pero enténdese que probablemente os casos ou as situacións que acaben chegando ao Partido Popular vayan a ser aqueles que por algunha causa non teñen a resposta que se pretendía ou que non se lle dou resposta por algún motivo, por algunha causa. É necesario facerse unha composición da globalidade das consultas e das peticións de información que se reciben e que sí teñen resposta. Eu podolle poñer un exemplo a Rocío, un exemplo coa aplicación de liña verde, da que chegan diariamente numerosas solicitudes e avisos. O ano pasado tivo unha porcentaxe de resposta de máis do 85%, en algúns departamentos chegouse ao 97% de porcentaxe non só de resposta, senón de actuación, é dicir, de resolución. Se analizamos a pequena parte que queda sen resolver, pois na maioría son solicitudes incompletas, competencias que non son competencia municipal, comentarios que non son pertinentes, etc. Bueno, eu decía antes, a aspiración e a vontade é seguir mellorando e poñer os mecanismos para resolver o 100% das peticións, e ese é o motivo polo que votamos a favor desta proposta. Incluso se lle pode servir ao PP para intentar, unha vez máis, colgarse este tipo de medallas ou este tipo de honores que non sabemos moi ben a que veñen, pero, en fin, se encarga Rocío de recalcar e de insistir ao final da súa intervención que se fai, pois será polo mérito do Partido Popular. Pois se o queren decir así, poderán decir e repetir e mesmo, ao mellor, facelo nunha pancarta e pendurala polo Concello, pero aquí o que interesa e o que verdadeiramente lle interesa aos veciños e as veciñas é que se faga, e quen o pode facer e quen o pode levar a cabo, ao mellor a oposición non lle gusta, pero é precisamente o equipo de goberno e o goberno do Concello de Poio. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervención, Gregorio. Sí, bueno, nós, como decía, somos partidarios de afondar no tema da participación, de establecer as canles necesarias. É importante que o veciño teña canles de comunicación directas, que non teña necesidade de vir aquí a falar co político de turno, senón que haya unhas canles directas para canalizar as súas peticións, establecer, como temos o Línea Verde, que é tremendamente operativo para calquer tipo de incidencia, de mellora, reparación. Creo que ten, como decía Silvia, un tempo de resposta espectacular, está funcionando francamente ben. Esos son os tipos de canles de participación que son necesarios e que o meu partido defende desde o principio. De feito, impulsamos esa aplicación porque consideramos que os mecanismos oportunos. Non é necesario que o veciño veña aquí a rendir pleitesía nin a facer ningún tipo de petición, que haya cauces automáticos por lo que canalizar as melloras que son necesarias no noso Concello, e hai que afondar nese tipo de estrategias. O Partido Popular ten, cando sabe que algo está en marcha, ten a manía de pedilo e logo se atribúe o mérito, que o siga facendo tamén na oposición, para que siga estando na oposición ese obxectivo. Logo, con respecto ao que falaba dese reglamento do Consello de Participación, eso foi moito tempo. Eu non estaba nin en política, nin se me esperaba, pero teño entendido, me teñen dito que dende colectivos afíns ao Partido Popular se había dinamitado aquel Consello de Participación, se había manipulado políticamente, había diferentes estrategias, non sei se iso é certo ou non, pero a realidade é que aquelo, desde aquela nunca volveu a funcionar, e ter canles de participación é interesante. E tamén é interesante que os propios partidos políticos non centralicen, nin dirixan, nin coordinen, nin monten colectivos para defender os seus intereses. Os partidos políticos teñen que defender os seus intereses a través dos seus representantes no Concello, e os colectivos e as asociacións teñen que defender os intereses dos veciños ao margen
discusión política que o razonable. E pouco máis. O noso voto a favor, a nosa compromiso coa participación e coa transparencia, seguiremos afondando nesta materia. Gracias, Gregorio. Continuamos o turno. Marga. Sí, grazas, alcalde. Bueno, pois un pouco fío do que estaba dicindo, no sentido da moción, que non se pode, unha vez máis, o Partido Popular non se pode vir a falar de transparencia para intentar motivar ou intentar incidir a decir que realmente o Goberno de Poio fai unha mala praxis. Vostedes poden vir aquí, traer unha proposta, decir que hai que mellorar, que hai que ser máis burocráticos coas normativas, porque claro, as normativas son burocráticas, pero tamén son burocráticas para os solicitantes, non solamente para as administracións. E que hai que cumplir os mínimos, todos estamos de acordo, que a transparencia é necesaria, que a participación tamén, pero para decir todo iso ou para traer unha proposta, ou vostede di que é necesario ter un regulamento, pero tamén di que existe unha normativa vixente que xa dá amparo tamén a ese regulamento. Entonces, para decir todo iso non é necesario vir a decir aquí que se levan 25 anos de mala praxis cando hai leis que falan de fai 5 anos. Con todo isto, Rocío, vostede decía que efectivamente hai que cumplir uns mínimos, pero cando falas da totalidade da transparencia e do bo goberno non se centra solo no aspecto de contestar escritos. Ese é un aspecto máis que se recolle e ti o sabrás. E hai que ter en conta tamén que a resolución e esa contestación, o digo porque é o que aludides que o goberno non fai. Entonces tamén quero explicar e que quede constancia de que efectivamente, o decía Silvia, hai unha rapidez, hai unha burocracia para contestar. Pero se vos falades de burocracia, tamén hai que decir que hai uns mínimos que se recolle en todas as ordenanzas que están aprobadas e que din e que ademais exixen así a moitos dos solicitantes, e imagino que iso tamén se recollerá na normativa, que todas as solicitudes que entren polo Concello teñen que estar efectivamente entrar polo rexistro, tamén di cales se van a inadmitir, inadmitirásen a trámite mediante resolución as que se refira a información que estea en curso de elaboración ou de publicación, as referidas a información que teña carácter auxiliar ou de apoio, as relativas a información cuya divulgación se sea necesaria unha acción previa, as dirixidas a un órgano en cuyo poder non conste información cando se descoñeza o competente, tamén cando sexan manifestadamente repetitivas ou teñan un carácter abusivo non justificado coa finalidade de transparencia de lei, tamén serán inadmitidas. En moitos casos, as competencias para a resolución de solicitudes, e así se di no regulamento, correspóndelle non solamente aos políticos, senón tamén aos xefes de servizo que posúan información. Esa é a normativa que tamén está vixente non solamente para a burocracia das administracións, senón tamén para a burocracia dos usuarios. Todo iso evidentemente temos que todo iso complementa o que é o funcionamento, pero hai que explicarlo todo, porque vir aquí e traer unha moción e decir que queremos transparencia, estamos de acordo con iso, pero criticar e decir que o goberno de Poio ten unha mala praxis ou falar de 25 anos cando fai 25 anos non existían a leis de transparencia, paréceme cando menos unha información que nada e que ten como sempre pois unha contradición. Entonces, con todo isto, estamos de acordo en que o goberno ten que levar a cabo e complementar esa ordenanza municipal de transparencia, acceso a información e bo goberno, e que temos que, pois evidentemente, dar contestación a todas as peticións que entren seguindo a normativa vixente. Dito iso, non partillamos a vosa exposición de motivos, nin a esencia da mesma, pero para que non fagades máis populismo pois con este tema que non o debe de ter, que debe de ser obxecto de consenso, vamos a votar a favor. Bueno, exceso de tempo dun minuto, pois a última palabra te hai ao tempo a ponente da moción. Sí, Rocío. Vou empezar. Sí, gracias, alcalde. Vou empezar pola mala praxis. A mala praxis non a decimos nós, a din os veciños. Dende o punto e hora que existen veciños neste concello que están pedindo unha reunión para que se aclare como é posible que se transforme un escrito presentado no rexistro municipal nunha proposta de sanción. Iso é mala praxis. Iso sí,
non a moción, é o que estamos a expoñer dentro do Partido Popular. En relación á liña verde que comentaba a concelleira Silvia Díaz, recordarlles que, según escrito da Valedora do Pobo, non é un canal oficial. Polo tanto, nós temos que ceñirnos o que nos corresponde. Vale, de acordo? Os veciños, as asociacións, saben cales son as nosas prioridades desde o primeiro momento, as prioridades deste grupo municipal, que foi a transparencia e a participación neste concello. Estes eran uns dos eixos do noso programa, que, por certo, máis votado, e o estamos levando a cabo. Por eso, podemos decir que os pasos que se están dando nestes mandatos, nos últimos mandatos neste concello, é gracias ao noso partido. Elevan o selo do PP de Poio. Por qué? Porque foron iniciativas do PP a retransmisión dos plenos. Sinto que non lles guste, pero estamos aquí, os veciños, as veciñas de Poio, e todo o que queira pode ver este pleno gracias á insistencia do grupo do Partido Popular. O regulamento tan necesario deste pleno municipal, que votábamos horas escoitando unha única intervención, todo eso houbo que regulalo. Tamén foi iniciativa deste grupo municipal. Os veciños merecen un goberno que lles escoite e que lles responda, e así debe ser. Así que, por favor, cumpran o aprobado e póñanse a traballar. Moitas gracias. Gracias. Bueno, como se dixeron varias cosas, se me permitides, é curioso que o Partido Popular di que é gracias a eles. Os que estuvemos na oposición sabíamos ben como era eso, e sabíamos ben como se facía para que as mocións non se levaran a cabo. A diferencia é que ustedes pesen as mocións o cal de agradecer, pero o goberno goberna e o goberno xestiona, como xa se dixo antes aquí. Antes non era así. Antes se presentaban mocións e xa sabíamos onde iban. Pero aquí, as cousas que son boas para os ciudadanos, dende logo, as levamos a cabo independentemente de quen goberne. Ou quen a presente, perdón. Alcalde, vostede votou en contra de retransmitir os plenos. No. Nos tiñamos moi claro que eso se iba a facer. A cuestión é que as cousas tamén teñen o seu tempo, os seus plazos, os seus presupuestos, como ustedes tanto reclaman, que a veces hai que ter a partidas aprobadas e demais, todo ten o seu camiño. Pero en ningún momento nos non tuéramos claro que esta opción tiña que ser. E con respecto ao reglamento, tamén dicir que, efectivamente, aprobouse fai uns anos un reglamento, pero aprobouse porque había un goberno municipal que tiña intención de aprobalo, non os que había antes. Eu digo estas cousas porque, efectivamente, é para que se vexa a diferencia. Aprobouse un reglamento de participación ciudadana que depois fracasou, pero non porque o goberno quixera que fracasara, senón que foron cuestións externas e que teñen que ver moito con actitudes políticas, que algo se comentou por aí. Pero a intención sempre do goberno foi ter reglamento, e o tuvemos porque había o goberno que había. Segue vixente, claro. Alcalde. Bueno, sí, moi ben. Sí. Entón, bueno, eu creo que a cuestión está clara. Eu tamén me gustaría que se fixeran referencias ao que é a línea verde, ao que era. Eu non concordo en que non se lle contesten aos veciños, non. Pódese tardar máis ou menos, pero os veciños teñen resposta ás cousas que piden. Poden gustar ou non, pero sí que teñen resposta. Os TSR, pero eu estou convencido de que sí. Porque hai unha cuestión moi evidente. Os veciños somos e son maiorciños. E saben realmente o que teñen que facer. Non fai falta que lle digamos nós. Saben o que teñen que facer. E iso debería ser un orgullo para nós, para todos. Os veciños saben como e cando teñen que facer. Por lo tanto, a cuestión é moi clara. Un veciño que presenta un escrito se lle contesta. Outra cousa que lle gusta ou non, esa contestación.
pero sí sabe que tuvo unha contestación. Está claro. E depois tamén anotei aquí porque... Perdona, Rocío. Anotei aquí porque sí que é algo que me interesa, esa reunión pedida por un escrito que acabou nunha sanción. Bueno, pois, a verdad que xa teño moitas canas, blancas e terei que comprobalo, pero que me sona a un pouco extraño. Comprove. Sí, claro que sí. Alcalde. Por lo menos, os veciños... nos tranquilízanos saber que os veciños sí que saben o que teñen que facer, e así o fixeron e así o votaron nas urnas. Outra cousa é o que despois se fixo nos despachos. Sí, bueno. Esa é a realidade. Bueno, eso creo que é un debate que non me conto, pero deso saben moitos ustedes por aí polo Estado adiante, onde non gobernou a lista que non gobernaron as listas que foron máis votadas e se arrimaron a un certo partido para poder gobernar. Pero bueno, deso saben ustedes moito. Deso sí que saben ustedes moito. Bueno, eu creo que o debate está cerrado. Se non hai máis cuestións, creo que hai unanimidade da proposta, non? É o que entendín. Estamos todos os partidos todos de acordo, entón apróbase por unanimidade, xa non pasamos á votación nominal. Paula, recolles o acordo. Se hai algo que, pois comentalo, estamos aquí para, se hai que votar, votamos, pero entendo que se aprobou por unanimidade. Os portavoces se asinten, pois se recolle. Moi ben. Pasamos ao seguinte punto, que sería mocións urxentes. Algunha moción urxente non se produce. Por lo tanto, daremos conta das resolucións da alcaldía e dos asuntos precedentes. Paula. Moi ben. En canto ao estado de execución de acordos precedentes, asunto 4853, expediente 293-2021, moción do Grupo Municipal do Partido Popular en apoio á reducción do IBE aos salóns de peiteado, remitiuse ao Goberno do Estado. Asunto 4855, expediente 421-2021, moción declaración institucional Día Internacional das Mulleres, remitiuse ao acordo adoptado ao Goberno do Estado e a Xunta de Galicia. Asunto 4856, expediente 113-2021, Orzamento 2021, resolución reclamacións presentadas, remitiuse notificación do acordo aos reclamantes. Asunto 4857, expediente 3203-2020, solicitud de impugnación, acordos plenarios de aprobación provisional das ordenanzas fiscais reguladoras do imposto sobre bens inmobles e imposto sobre vehículos de tracción mecánica, adopción, acordo de aprobación definitiva. Remitiuse notificación do acordo adoptado ao solicitante con data 16 de abril de 2021, comunicouse a personación do Concello no procedimento ordinario 15191-2021 ao Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, Sala do Contencioso Administrativo, sección cuarta, remitíndose o expediente requirido o devandito organismo xudicial. Asunto 4859, expediente 493-2021, modificación de crédito 8-2021, crédito extraordinario financiado con remanente líquido de tesourería para gastos xerais. Uniuse certificación do acordo ao expediente e publicouse anuncio de aprobación inicial no Boletín Oficial da Provincia número 67 de 12 de abril de 2021 e no tabuleiro de anuncios do Concello, sección Orzamento. Asunto 4860, expediente 581-2021, modificación de crédito 9-2021, suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesourería para gastos xerais. Uniuse certificación do acordo ao expediente e publicouse anuncio da aprobación inicial no Boletín Oficial da Provincia número 67 de 12 de abril de 2021 e no tabuleiro de anuncios do Concello, sección Orzamento. Asunto 4861, expediente 408-2021, plans orzamentarios medio prazo 2022-2024. Uniuse certificación do acordo ao expediente. Asunto 4863, expediente 1027-2019, ratificación resolución da Alcaldía de 15 de marzo de 2021, adhesión convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e as entidades locais da provincia de Pontevedra
para a implantación, formación, soporte e mantemento dunha solución de administración electrónica. Uniuse certificación de acordo ao expediente e recibiuse acordo da Xunta de Goberno da Deputación de Pontevedra 26 de marzo de 2021 de aprobación do devandito convenio e convenio asinado. Asunto 4864, expediente 3252-2020, borrador de convenio de colaboración entre o Instituto de Estudos do Territorio da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, a Federación Galega de Municipios e Provincias, os concellos de Narón, Poio e Pontevedra para obtención de imaxes aéreas de alta resolución xeorreferenciadas. Uniuse certificación de acordo do expediente e remitiuse xunto con documentación complementaria ao Instituto de Estudos do Territorio. Asunto 4865, expediente 423-2021, moción do Bloque Nacionalista e Galego sobre a transferencia da P9 a Galicia. Uniuse certificación de acordo ao expediente e remitiuse ao Goberno do Estado. Expediente 586-2021, moción do Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista de Galicia, PSOE e Grupo Mixto Avante Pollo para instar ao Parlamento de Galicia e ao Goberno galego a manter e ampliar as garantías legislativas ambientais, a transparencia e o acceso á documentación pública das iniciativas empresariais galegas. Uniuse certificación do acordo ao expediente e remitiuse ao Parlamento de Galicia, a Xunta de Galicia e ao Grupo Ecoloxistas en Acción Coruña. Asunto 4867, expediente 631-2021, moción do Grupo Popular a prol da transparencia, participación e axilidade na tramitación do PEXOM do Concello de Poio, Uniuse certificación de acordo ao expediente. Mocións urxentes, pleno de 30 de marzo de 2021, moción de apoio á pesca artesanal e á retirada no futuro regulamento de control das cuestións relativas á remisión de datos de capturas dende o buque ou a xeolocalización, así como a instalación de cámaras de vigilancia a cambio de cota de pesca para a flota artesanal. Uniuse certificación de acordo ao expediente, remitiuse á Consellería do Mar e ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, quen acusou o recibo con data 21 de abril de 2021, comunicando o seu traslado á Secretaría Xeral de Pesca. E asunto 4868, expediente 85-2021, modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento de terreos de natureza urbana, aprobación definitiva. Uniuse certificación de acordo ao expediente, notificouse a persoa interesada e publicouse anuncio de aprobación definitiva no Boletín Oficial da Provincia número 67 de 12 de abril de 2021 e no tabuleiro de anuncios do Concello, sección Ordenanzas e Regulamentos. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 15, dar conta das resolucións da Alcaldía do 25 de marzo de 2021 ao 24 de abril de 2021. Algo sobre as resolucións? Non. De acordo. Rogos e preguntas? Sí, alcalde. Temos unha pregunta relativa a unha factura. O 25 de xaneiro solicitamos por rexistro o acceso á factura e presupostos, como xa preguntaramos neste pleno, polos vídeos dos Reis Magos 2021, cun coste que tivo esa factura de máis de 9.000 euros. Vostedes deron os traslados da factura e dos presupostos, pero sen rexistro de entrada. Ese mesmo día solicitamos o rexistro de entrada dos presupostos, porque, como saben, sen eso non teñen ningún tipo de validez. Pois ben, pasados 3 meses, e como non recibimos información do rexistro, como saben, a petición de acceso á información dos membros da corporación enténdese concedida por silencio administrativo, senón non lo denegan expresamente. E, polo tanto, a pregunta é: existe o rexistro de entrada dos presupostos dos vídeos e streaming dos Reis Magos 2021? E cando podemos consultar? Recolle esa pregunta. Alguna pregunta máis? Sí.
en relación a vamos a ver. No pleno de outubro de 2020 aprobamos por unanimidade unha moción deste grupo comprometéndose a que os técnicos municipais elaborarían os informes necesarios para regularizar a zona da Seca e a Reiboa para a construción das novas instalacións deportivas. Pasaron 6 meses e a pregunta é sinxela. Solicitaron xa aos técnicos municipais que se poñan a traballar nos informes? Alcalde, si te saben, lle contesto. Sí, claro, gracias, sí. Como se ten dito moi recentemente, están traballando en eso, é un tema complicado, en breve terá xa unha resposta firme, é dicir, o que se plantexou era un informe sobre a viabilidade da construción da instalación deportiva no entorno da Seca. Se está traballando neso, todos os informes recabados se vos remitirán en breve. Non che podo dar unha fecha, pero en moi breve tempo terás cumprida a resposta, vale? Perfecto. Era porque non sabíamos se xa se lle era traslado aos técnicos. Perfecto. E, por último, en relación na zona da Arís, en setembro do 2020, trasladamos por segunda vez á Comisión de Urbanismo a petición dos veciños de que se acondicione o camiño dos chans na Arís, un vial que se atopa en moi malas condicións. Constanos que os veciños lle pediron ao alcalde, persoalmente, en varias ocasións, a distintos concelleiros, que botasen man deste camiño, pero segue igual. A pregunta é, se teñen proxectado atender os veciños e arranxar este camiño, e cando? Moi ben. Máis preguntas? Escrito tamén, non. A ver, as preguntas, igual que se acaba de contestar o concelleiro, se poden preguntar en voz aquí no pleno, se poden contestar por escrito. Con respecto aos camiños, evidentemente, o que falábamos antes, os camiños, hai moitos camiños que se van reparando e camiños que, o sea, o Concello ten unhas prioridades e vai arreglando en función dos seus presupuestos e das súas necesidades. Eu non digo que non che vou a decir que lle vai tocar mañán nin pasado, pero a pregunta está feita, o camiño conocémolo perfectamente, andaba por ali con zocos de pequeno e, por tanto, o conozo perfectamente. É unha cuestión de que, efectivamente, os camiños municipales, o Concello ten moitos kilómetros de camiños municipales e se vai tratando de arreglar aquelas que estean en peores condicións e se atende según as prioridades, evidentemente, según tamén digamos que as posibilidades de traballo que ten o Concello. É un camiño prácticamente que bueno, non é... Eu estou ben ali varias veces, efectivamente, o camiño necesita un arreglo, pero teño que dicir, ainda que non sea a contestación máis correcta, que non é dos mellores, pero tampouco é dos peores. Bueno, a ver que lles parece aos veciños que viven ali. Xa, eu tamén vivo, non vivo aí, pero vivín aí boa parte da miña vida e conozo o camiño perfectamente. Xa o sei. E non digo que non necesite un arreglo, non digo, pero bueno. Pois a ver cando lle toca, que os veciños ven que lle piden. Estou de acordo, claro. E nos en comisión xa en dúas ocasións. Home, aquí no pleno é a primeira vez que eu... Sí, no pleno, sí. Moi ben. No pleno, tocolle, xa son 3. Recolles a pregunta, a petición e terás en conta, evidentemente. De acordo. Máis preguntas? Ninguna máis. Pois moi ben, moitas gracias e damos por rematado o pleno.
Gracias a todas e a todos e Boa noite. boa noite. Boa noite. Boa noite para todos e para todos os veciños que nos estean vendo. Moitas gracias. Boas noites. Boas noites.